Bo día, compañeiras e compañeiros da Corporación, persoal desta casa e medios de comunicación e a todas as veciñas e veciños que estades seguindo este pleno, ben no propio salón ou a través da nosa canle. Imos empezar coa orde do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 30 de xuño de 2026. Secretario. Sí. Nada, aprobación da acta. Aprobámola se non hai nada que dicir. Ben, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva, que no punto segundo é a proposta de Goberno da Deputación de Lugo para instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo modelo de prevención e defensa contra os incendios forestais. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar a pleno para a súa aprobación se procede. Ben, paso a palabra a Pilar García Porto. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bo día a todos e a todas, os que estamos presencialmente neste salón de plenos e tamén os que nos siguen desde outros lugares. Bueno, pois esta moción que hoxe traemos a pleno, esta proposta de goberno, creo que encaixa perfectamente neses tipo de debates políticos que tende a discrepar sobre prioridades, sobre investimentos e sobre modelos de xestión. Hai debates, precisamente, nos que é lexítimo discrepar sobre eses asuntos, pero hai outros nos que todos deberíamos de compartir un mesmo obxectivo. Estou convencida de que a protección da vida, das persoas, o noso patrimonio natural e todo o rural, as nosas aldeas, deberían ser un deses casos. Por eso esta moción nace precisamente non para buscar culpables, nin para alimentar a confrontación política, sino que nace froito da preocupación por unha realidade que cada verán se repite xa con demasiada frecuencia e, sobre todo, tamén da convicción de que Galicia necesita adaptar a súa política forestal a un escenario que todos somos conscientes que xa cambiou. Porque os incendios de hoxe, dende logo, non son os incendios de hai 20 anos. O cambio climático está facendo que teñamos temperaturas moito máis elevadas, períodos de seca máis prolongados, episodios meteorolóxicos extremos, e iso trae consigo os grandes incendios que xa non son un fenómeno exclusivamente galego nin do mes de setembro, senón que os estamos vendo continuamente noutras partes de España, en Portugal, Francia, Grecia, Italia e noutros lugares. Negar esa realidade, dende logo, sería un erro. Pero utilizar esa realidade como unha excusa para non revisar o que facemos en Galicia sería un erro aínda maior. Precisamente porque sabemos que o risco aumentou, tamén sabemos que non podemos responder coas mesmas ferramentas. E aquí é onde está o verdadeiro debate. Non estamos cuestionando a profesionalidade de quen cada verán arrisca a súa vida para defender os nosos montes, todo o contrario. Quero comenzar precisamente expresando ese recoñecemento e o agradecemento dende o Grupo Socialista aos brigadistas, aos axentes forestais, ao persoal do SEAG, aos bombeiros, ás forzas e corpos de seguridade, a Unidade Militar de Emerxencia cando intervén, os voluntarios e tamén os veciños e veciñas que tantas veces... Por favor, silencio. Gracias. Gracias, presidenta. Os veciños e veciñas que tantas veces son os primeiros en defender as súas aldeas. Dende logo, os profesionais non son o problema. O problema é pensar que a mellor política forestal consiste únicamente en apagar incendios. A verdadeira batalla ganámola moitos meses antes de que apareza a primeira chama. Gañámola cando se planifica durante todo o ano, cando se xestiona a biomasa, cando se manteñen limpas as faixas de protección, gañámola cando existe unha ordenación forestal que favorece paisaxes máis resilientes, gañámola cando os equipos dispoñen de estabilidade laboral e poden desenvolver un traballo continuado de prevención. Iso é precisamente o que pretendemos con esta proposta de goberno. E iso non lle lo estamos dicindo nós. A propia Lei de Montes deixa claro que a prevención require planificación permanente, investimento sostido, actuacións continuadas e tamén establece que
que corresponde ás comunidades autónomas desenvolver os plans anuais de prevención, vixilancia e extinción dos incendios forestais. Por iso, esta iniciativa se dirixe á Xunta de Galicia, porque é quen ten as competencias en materia forestal. E é importante dicilo con claridade, porque seguramente escoitaremos durante este debate que hai incendios en toda España. E iso é verdade, non o imos a negar. Pero tamén é verdade que as competencias de prevención forestal en Galicia correspóndenlle á propia Xunta. O cambio climático é global? Sí, as competencias non. E precisamente porque o problema é cada vez máis complexo, a resposta tamén debe de ser así. Esta moción non pide imposibles, pide algo razoable, como é avaliar o Plan Forestal de Galicia para saber que funciona e que debe mellorarse, que se reforcen as políticas de prevención durante todo o ano, que se impulsen paisaxes resilientes fronte ao lume, que se consolide o emprego dos profesionais da prevención, que se mellore a coordinación entre as administracións e pide elaborar unha estrategia específica para unha provincia como Lugo, cun enorme patrimonio forestal, cun territorio moi extenso e cunha realidade demográfica especialmente vulnerable. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Moi bo día, señoras deputados, señores deputados, público que nos acompaña. Ben, dende o Grupo Provincial do BNG, as primeiras palabras son de solidaridade con a veciñanza afectada por esta tráxica vaga de lumes que están activos arrasando parte do Estado español, como os incendios de Ávila, Castellón e Madrid. E tamén aproveitamos para enviar unha mensaxe de ánimo e de apoio a todo o colectivo de prevención e extinción de lumes e os corpos de bombeiros e de forzas de seguridade por ese incalzável traballo. Históricamente vimos traendo a este pleno a crecente preocupación que dende o BNG amosamos polo desmantelamento dos servicios públicos en canto á prevención e extinción dos lumes por parte da Xunta de Galiza. Como na moción da demanda da limpeza de faixas secundarias que trouxemos aquí sen ir máis lonxe o mes pasado, ou outra moción do mes de setembro con esta temática. Por certo, iniciativas que lonxe de acadar o compromiso de apoio do Partido Popular, só logramos o voto en contra do Partido Popular en todas elas. A presente proposta de goberno trata de plasmar a necesidade de acadar un acordo de Estado, tan necesario como urxente, un acordo por enriba de siglas políticas e de partidismos. Agardamos que desta vez os señores do Partido Popular estén á altura política que merece esta sociedade. Os lumes xa non son só un problema forestal nin un episodio illado asociado a días de calor extrema. Son a expresión dun problema estrutural máis de fondo. O abandono do rural, a acumulación de biomasa, a falta de ordenación do territorio, a mudanza climática, a proximidade crecente entre monte, aldeas, infraestructuras e actividade económica. En Lugo coñecemos ben esta realidade. Temos concellos cunha enorme superficie forestal, aldeas dispersas, poboación envellecida, espazos non que a actividade agraria e gandeira deixou de cumprir unha función esencial. Manter o territorio vivo é o cuidado que necesitamos. Cando a poboación rural ten que marchar, cando se pechan as leiras e os camiños, cando se rompe o mosaico agrario tradicional, o monte faise máis continuo, máis inflamable e máis perigoso. Neste contexto, o Goberno do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galiza leva anos instalado nun modelo centrado na extinción, na propaganda e na resposta tardía, mentre se segue sen resolver o esencial, ordenar o monte, apoiar realmente a quen vive e traballa no rural e reducir a biomasa alrededor das aldeas. En Galiza, o 70% dos fondos destinados a extinción, prevención e tamén ordenación forestal son europeos, procedentes do FEADER. Porén, no 2025, a Xunta de Galiza só adxudicou obras para a prevención por valor de 3 millóns de euros e só executou 2,2 millóns de euros para a xestión da biomasa nas contornas dos núcleos de población. O Goberno do Partido Popular, ao fronte da Xunta de Galiza, entende o problema dos lumes en Galiza como un negocio moi lucrativo no que tradicionalmente se levan denunciando casos de portas xiratorias.
como a da propia conselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato, incorporada en 2020 ao Consello de Administración de Grinalia, curiosamente no medio dunha nova fase de modelo de depredación enerxética de parques eólicos en Galiza, no que os beneficios recaen únicamente nunha dirección, nos seus amigos con sede fiscal en Madrid. Non chega con dispoñer de certos medios de extinción cando as lapas xa están ás portas da casa. A pregunta de fondo é que fixo o Goberno do Partido Popular fronte á Xunta de Galiza para evitar que os lumes poidan chegar ás casas, para reducir a súa intensidade ou para que a veciñanza estivese preparada. A extinción é imprescindible, pero non pode ser coartada permanentemente para ocultar a falta de prevención. E para iso, compre saber onde está o risco, como evoluciona e que factores o multiplican. Compre identificar os núcleos máis expostos, as faixas sin xestionar, as vías de evacuación que poden fallar, as infraestructuras vulnerables e as zonas que precisan actuación prioritaria antes de que chegue unha situación de emerxencia. Sin diagnóstico público e actualizado non hai prevención seria, só existe a improvisación. Señora Meijide. Vamos a comezar recordando e mandando dende aquí un afectuoso abrazo, saúdo e todo o noso apoio ás persoas que están sufrindo, os territorios que están sufrindo os peores incendios, algún deles os peores incendios da historia do noso país, algo que dende aquí debemos recordar e debemos enviar todo o noso apoio e colaboración e, sobre todo, o noso recordo. Xusto no momento no que se está vivendo o peor incendio da historia do noso país, pois estamos aquí falando de incendios, e está ben falar de incendios, porque é a maneira, o xeito de poder falar do que fai cada un ou do que fai cada administración. Quero comezar, como decía, recordando as persoas que están sufrindo esos incendios, pero tamén agradecendo o enorme traballo, a enorme labor que fan os profesionais que forman parte dese dispositivo de prevención e extinción de incendios forestais a nivel nacional, especialmente a nivel galego, e especialmente, ademais, tamén hoxe a todos os que están desplazados colaborando dende Galicia e colaborando neses incendios. Agradecer aos bombeiros forestais, o persoal técnico, os axentes ambientais, as brigadas, as comunidades de montes, os agricultores, os gandeiros e todos aqueles que moitas veces arriscan a súa propia seguridade persoal para protexer o noso patrimonio natural, para protexer os nosos animais, para protexer, evidentemente, o noso territorio. Por tanto, dende aquí, todo o noso apoio. E se esta moción fose, precisamente, de render homenaxe e render recoñecemento a estas persoas, pois terían todo o noso apoio. Pero que vostedes aquí o que queren é facer ruído político. E esta moción entendemos que o único que busca dar un relato que lle sirva de argumento para dar algún titular, pero isto evidentemente non é así. E ademais queda desmontado todo o que acaban de decir na propia exposición de motivos que teñen para esta moción. Unha exposición de motivos na que, despois de ter escoitado aquí neste salón de plenos e en declaracións públicas que Galicia era un mal exemplo, que era a peor xestión de política forestal na historia do noso territorio, de que é unha responsabilidade exclusiva do goberno galego, pois evidentemente vostedes, na súa moción, non sei se lles traicionou o subconsciente ou foi outra cousa, ou simplemente é froito da realidade, pois recoñecen que en 2025 foi a peor campaña de incendios da historia de Europa. A peor. Recoñecen que é un mal endémico, un problema que hai a nivel europeo, un problema que hai a nivel internacional. Reconocen ou dan a entender, evidentemente, que estamos a falar dun fenómeno estructural ligado ao cambio climático, ao abandono do rural e á aparición dunhos incendios de sexta xeración. Non é un problema exclusivo de Galicia, ni moito menos, o galla fora así, porque tería unha solución máis sinxela, é un problema global que estamos padecendo e que estamos adaptándonos. Por tanto, o relato que acaban de facer agora mesmo nestas intervencións cai polo seu propio peso, pero cai ademais cos seus propios argumentos. Por tanto, eu pediríalles un pouco máis de responsabilidade e de seriedade neste momento. Miren, se o seu relato fose certo, non podería dar os datos que vou a dar agora mesmo, porque, claro, mentres vostedes falan do fracaso da Xunta de Galicia, da escasez de medios e da non aposta do goberno galego pola extinción e pola prevención de incendios, estamos no momento en que a Xunta nunca permaneceu parada e a Xunta nunca investiu tanto como se está investindo a día de hoxe na prevención e na loita contra os incendios. Nunca antes en Galicia se destinaron tantos recursos á prevención. O Pladida
2026 contempla o maior investimento da historia, máis de 213 millóns de euros, un incremento do 20% con respecto ao ano anterior. Son prevencións se gastan ou se invirten, mellor dito, preto de 80 millóns de euros cada ano, 25 máis con respecto ao ano pasado. Se van a invertir durante este ano. Por primeira vez, a prevención absorbe unha parte mayoritaria, absolutamente mayoritaria, deste plan contra incendios. A día de hoxe hai máis medios humanos, máis recursos económicos que nunca, e máis material que nunca. 42 novas brigadas, incrementouse ou duplicouse a brigada especializada en grandes incendios, máis medios aéreos, 24 avións dependentes íntegramente da Xunta de Galicia, 2 novos avións tamén de carga en terra, un avión de coordinación, un helicóptero pesado, 3 drones de última xeración, un 30% máis de cámaras de videovigilancia, ata as 241 que hai a día de hoxe funcionando, e 16 novos bulldóceres se adquiriron para labores preventivas. E melloráronse tamén as condicións laborais do persoal que presta servizo. En 2017, os discontinuos estaban 3 meses, agora están 9 meses. 2/3 dos operativos están xa de forma completa durante todo o ano. Máis estabilidade e máis profesionalización e máis capacidade permanente. Por tanto, ven que a Xunta está precisamente dando todo e apostando por garantir ou por intentar previr os incendios e, sobre todo, por combatelos con todos os recursos. Por tanto, o que aquí hoxe piden xa se está facendo de largo, dende fai moito tempo. Gracias. Señora Pilar. Bueno, nada novo na intervención do Partido Popular. Coincidimos, en parte, na explicación, pero que non coincidimos na conclusión, señora Meijide, porque vostedes parecen dicir, por un lado, que como hai incendios en toda España, pois non hai nada que revisar en Galicia. Nos pensamos exactamente do contrario, porque precisamente ese escenario que vostede alude cambiou, polo tanto, tamén hai que mudar a fórmula para previr os incendios. Non negamos a influencia do cambio climático, ao contrario, recoñecémola dende o primeiro momento. E vostede quedado tamén a falar das competencias de outras administracións e a poñer en valor aquilo que lle parece que a Xunta de Galicia foi moi ben, pero que é insuficiente, pois tamén lle hai que aclarar que o Goberno do Estado establece o marco normativo e financia actuacións e moviliza medios extraordinarios, cando son necesarios, pero a planificación forestal, a prevención e a organización do dispositivo en Galicia corresponde á Xunta, como no resto de comunidades. E vostede ven aquí a presumir de recursos que son insuficientes a todas luces e, ademais dun Pladiga que un ano máis chega tarde presentado fora de plazo, señora Meijide. Nos pedimoslle que, cando menos, nos unamos tamén para manter o rigor no discurso, cando é algo que, como vostede di, lles preocupa tanto. Que arde toda España? Non debemos negalo, claro que non, pero as políticas públicas teñen que adaptarse á nova realidade e isto corresponde, no caso de Galicia, á Xunta. Que a culpa é do cambio climático? Home, explícase en parte o problema, pero hai que tratar de atallalo antes de que chegue. O verdadeiro éxito da extinción dun incendio é que non chegue a producirse, que non haxa titulares, que non se sepa, señora Meijide, porque non suceda. Iso é o realmente importante. Fala dos profesionais e ponos en valor. Bueno, deron algún pasiño, pero falta moito por chegar a que eses profesionais estén realmente valorados e que teñan continuidade laboral e que teñan salarios dignos polo traballo que fan e que podan traballar de xeito continuado. Que Galicia ten o mellor operativo? Ninguén está discutindo a profesionalidade do operativo. O debate non vai sobre a calidade das persoas e sobre o seu modelo de prevención se pode mellorar ou non. E nós, francamente, creemos que é moi mellorable. Para iso, todos os puntos de acordo que lle propoñemos. Que hai máis investimento que nunca? Chega tarde, Pladiga fora de plazo. O investimento debe medirse polos resultados. E aquí non podemos falar de resultados aínda. Non pola orientación que teña ese investimento. Se os incendios son cada vez máis intensos, debemos preguntarnos se estamos destinando suficientes recursos á prevención que hai que facer previamente durante todo o ano. Señora Meijide, mire, insistir nas mesmas políticas, esperando resultados diferentes, non parece que sexa un xeito de mellorar a estrategia. Por iso nós propoñemos unha serie de cambios obxectivos que mellorarían francamente a extinción, non, a prevención dos lumes en Galicia. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, eu xa lle teño corregido varias veces utilizar a palabra
politizar ou facer política como algo despectivo, e nós aquí vimos a facer política. E a política ten que ver con os lumes, porque a política é quen decide se Galiza ten un corpo de bombeiros forestal durante todo o ano ou non o ten. Se teñen un salario digno ou están precarizados. Se a ordenación dos montes promociona e anima o monocultivo de especies pirófitas ou se cuida o monte e se promocionan outro tipo de cultivos. Todo eso decide a política e deciden os responsables políticos. E tamén, vostede aquí dice que está de acordo no planteamento de que, bueno, pues agora hai un cambio climático e hubo unha serie de circunstancias que agravan o problema dos lumes. Pero non é certo. O Partido Popular, moitos representantes políticos negan o cambio climático. Hai cambio climático ou non o hai? Ou só hai cambio climático cando hai unha vaga de lumes nalgúna comunidade gobernada por o Partido Popular, pero despois decimos es que en agosto sempre hizo calor. Porque eso teño oído a moitos responsables políticos do Partido Popular e soltar bulos. E isto non vai de ganar o relato, nin vai de que como ardeu o medio Estado español, pois Galiza tamén pode arder, ou como arde Italia, Galiza tamén pode arder. Aquí podense facer moitas máis cousas e pasa por ordenar o monte, limpalo e, sobre todo, escoitar os profesionales e dotalos de medios. E dotar de medios non é esa retaíla que leo de comprar uns aviones, de facemos unha pequena parte que traballen todo o ano, é ter un corpo de bombeiros forestal que dure todo o ano e con condicións dignas e que axuden á prevención, pero onde tamén hai unha parte importante na ordenación do territorio. E aí vostedes levan décadas e décadas promocionando o monocultivo nos montes e a non ordenación. E esa é a realidade. E esas son decisiones políticas. E a vostedes, pois, o mellor non lles gusta. Esa sei que incluso agora tampouco teñen as competencias nin na ordenación do territorio nin na prevención dos lumes. Porque cando veñen mal dadas, xa se ve, eu pensei que só o facía o Partido Popular de Galiza, pero é marca do Partido Popular. Cando veñen mal dadas, non queremos as competencias, miramos para arriba e buscamos outros culpables. E a realidade é que fai falta inversión e fai falta ordenar o monte. E se non se toma en serio isto, claro que volverá a haber grandes lumes, claro que volverá a haber, pero non é só culpa do cambio climático, é culpa de decisións que toman os gobernos. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Coincido co señor Castro en que a política é importante e a política é que marca as decisións neste senso. Cando falo de política en tono negativo, refirme a politizar, evidentemente, a facer un relato falso da realidade do cal falaremos de novo despois. Pero claro, a política claro que é a que marca o importante. En este caso, a política da Xunta e o partido que sustenta ese goberno da Xunta de Galicia apostou por pasar os contratos das persoas que traballan na extinción de incendios de 3 meses a 9 meses. E un tercio deles traballando durante todo o ano. E hai que seguir avanzando nelo. Saben o que fixeron vostedes cando estaban no bipartito? 3 meses. 3 meses, claro, é que fan exactamente o contrario. Exactamente o contrario do que din. Cando vostedes gobernan, fan o contrario do que din. Bueno, usted o exemplo máis gráfico, e vai non demostrar hoxe en Monforte. En Monforte dice unha cousa no despacho firma a contraria. É que esta é a realidade. É que esta é a realidade destes dous partidos, do PSOE e do UBNG. Máis recursos que nunca, 213 millóns de euros destinados á prevención e á loita contra os incendios en Galicia. Saben cantos destinou o Goberno do Estado? Menos de 100. Saben cantos recursos económicos tiña o Goberno do Estado para a loita e para a prevención de incendios? 401 millón de euros. Saben cantos executou? Menos do 25%. Oiga, isto é ao mellor para facelo ver, porque vostedes están pedindo máis recursos aquí, pero o Goberno central, o Goberno de Pedro Sánchez, o seu Goberno, non destinou nin o 25% do que tiña presupuestado este ano. Pero que invertiu menos da metade do que invertiu a Xunta de Galicia só en Galicia, para todo o Estado. E agora estamos vendo as consecuencias. Non aposta por colaborar con as comunidades autónomas, non aposta por cuidar o territorio, non aposta por cumplir coas súas competencias. Ollo, que as ten, porque senón nos orzamentos non irían 401 millóns de euros destinados precisamente á prevención contra incendios. Ou é que pasa, destinan partidas a competencias que non teñen? Non, non. Entonces, aquí hai que ser conscientes. Ojalá foran tan belixerantes e tan combativos
no goberno de Madrid, porque nos iría moito mellor aos galegos, a toda España, pero os galegos en particular. Por tanto, sí, efectivamente, a política é importante, pero quen fai política agora mesmo beneficiosa para a cidadanía é o goberno da Xunta de Galicia. Vostedes o único que fan é manipular. Manipular, porque están recoñecendo que non saben, non hai indicadores ou non hai un análise de como funcionou este plan, e sen coñecer os resultados xa vostedes vaticinan que hai que cambiar ou romper con todo o modelo, porque vostedes son expertos en todo. Como todólogos que son, despois, evidentemente, nos seus análisis non suelen acertar demasiado. Por tanto, eu pediríalles un pouco máis de responsabilidade. Pediríalles un pouco máis de implicación ali onde están, e tamén de todas as administracións. A Diputación tamén pode colaborar moito na prevención dos incendios. Tamén os concellos Señora Meijide, implicarse máis. finalice. E diríalles que deixen traballar os que están facendo ben. Señora García Porto, turno de peche. Bueno, típica contradición do señora Meijide, fala de que os demais fan ruído político e el dedícase única e exclusivamente a facer ruído político e mediático nas súas canles. Mire, Galicia xa ardía cando Rajoy era presidente de España, señora Meijide. E o goberno de España, convén aclaralo, porque vostede sementa sempre as dúbidas, goberne quen goberne, establece un marco normativo, financia actuacións e moviliza medios extraordinarios cando son necesarios. Por que? Porque a planificación forestal, a prevención e a organización do dispositivo en Galicia ou noutra comunidade autónoma corresponde á mesma. Neste caso, a Xunta, gobernada por vostedes, e Galicia leva décadas ardendo por falta de planificación. Non o quererán reconocer, pero é unha realidade. Esa é a obviedade que temos ante nós. Mire, apagar o lume é imprescindible. Estamos todos de acordo. Que é do que ven a presumir vostede aquí, de apagar o lume. Pero sabe cal é o verdadeiro éxito, señora Meijide? Evitalo. Eso é o realmente intelixente. Ben, procedemos á votación do punto. Temos 12 votos a favor e 12 votos en contra. Repetimos a votación. Doce votos a favor e 12 en contra. Fago uso do voto de calidade e queda aprobada esta proposta de goberno da Deputación de Lugo. Pasamos ao terceiro punto, que é a moción do Grupo Provincial Socialista en apoio á comunidade educativa en defensa dun ensino público de calidade, inclusivo, en galego e con recursos suficientes na provincia de Lugo. Pasolle a palabra ao señor Rivera. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señor Rivera. Señora presidenta, señoras e señores deputados, medios de comunicación, veciños e veciñas, vamos a imaginar unha escola pequena dun concello calquera da provincia de Lugo, unha desas escolas que ten unha súa aula, onde a mesma mestra lle dá clase ao neno de 6 anos e ao neno de 10, e onde pois o pequeno aprende a ler pois moitas veces escoitando ao neno maior. Non? Esa escola, pois hai un ano, tiña 30 alumnos e hoxe, desgraciadamente, ten 9. E vou tratar de contarlles como se pasa de ter 30 alumnos a ter 9 en apenas uns anos. Primeiro, un setembro calquera, desaparece, por exemplo, a mestra de música. Non pasa nada, din en San Caetano, un neno pode vivir sen música, total, para que quere saber solfear un rapaz, digamos que de Cervantes. O ano seguinte esfúmase o profesor de Educación Física, tampouco pasa nada, que corran polo monte. E despois, unha mañá, pois a titora ponse enferma. E a súa baixa tarda 3 semanas en cubrirse. 3 semanas para a Consellería ven sendo normal. Para un neno de 6 anos, pois creo que coincidimos que como que non. Entón, pois nese concello, unha parella nova que acaba de ter un fillo, bota contas.
É dicir, miran cara a escola da súa vila, faltan 3 profesores, miran a da capital, que os ten todos, ten máis servicios, e marchan porque teñen que marchar, non lles queda máis remedio. E así, un a un, os nenos, pouco a pouco, vanse indo, ata que un día chega un comunicado da Consellería de Educación da Xunta de Galicia que di, e cito literal, porque é a excusa que empregaron para pechar recentemente 4 escolas rurais, non fai moito, eles din adaptar un mapa escolar á evolución demográfica. Que a maneira feina de decir pechamos porque non queda ninguén. Home, pois claro que non queda ninguén, e non queda ninguén porque levan anos votando. Primeiro valeiras a escola e despois pechas a escola porque está valeira. E o peor é a quen lle cae en riba. Hoxe hai na provincia de Lugo moitas escolas do rural onde os nenos non teñen todos os mestres, nenos que van a rematar a primaria sen dar unha materia completamente enteira, non porque non exista profesor, senón porque alguén decidiu que esos rapaces, por onde viven, valen un pouquiño menos. E déixeme tamén falar dun aspecto que me preocupa singularmente, que é a lingua. En calquera escola da provincia, hai 16 anos, os nenos falaban galego. En calquera. Este ano no que estamos, o decreto de plurilingüismo cumple xusto esa idade. Aprobárono, dixeron que era para equilibrar, pois vaya puntería tuveron, porque, segundo os datos, a xeración que máis anos leva escolarizada baixo este decreto é, curiosamente, a xeración que menos galego fala da historia recente deste país. Se iso é equilibrio, pois, por favor, non equilibren moito máis, porque esa política que fracasa 16 anos seguidos sona máis a unha certa intencionalidade, perdonen que yo diga, que a un erro de cálculo. E por iso, precisamente, traemos esta moción, porque cando se apaga calquera escola nesta provincia, non se está a apagar unha aula, non. Apagas o autobús, que paraba na porta, apagas o par de enfronte, apagas o súper, apágase, pois, aquela última luz que dicía nun mapa que ali ainda vivía alguén. A escola, baixo o meu punto de vista, é o derradeiro papel que certifica que un concello, unha parroquia, todavía existe. E cando a Xunta o retira, está asinando a súa acta de defunción. Moitas gracias. En esta primeira intervención, nada máis. Señora Castro. Sí, grazas. Bo día, presidenta, compañeiros e compañeras deputados e todas as persoas que nos siguen. Ben, debatemos xa moitas veces sobre a educación pública neste salón de plenos, pero nunca suficiente porque, alén de ser un servizo público, é un dos piares sobre os que se constitúe a nosa sociedade e unha sociedade sempre máis xusta, máis libre e que dá oportunidades por igual. E dende o BNG así o entendemos e así o temos defendido en moitas ocasións, dende educación de 0 a 3 anos ata a universidade. Todo o que comentaba agora o compañero Pablo Rivera é adaptable a calqueira escola do país, especialmente nesta provincia, porque, independentemente da etapa educativa que nos estemos referindo, todas as etapas son o albo dos continuos ataques do PP ao público, xa que o obxectivo do PP é facer de todo un negocio especulativo. E hoxe gustaríame comezar falando poñendo na mesa de debate o último concurso de adxudicación de destinos provisionais resultante do último proceso de oposicións. Por un lado, temos a propaganda do PP, o que pides, o que nos dice o PP que vai chegar, 900 profesores máis na etapa de secundaria no próximo curso, gracias ás novas medidas do Acordo de Mellora Educativa, e o que che chega, que é a realidade, é que en vez de 900 profesores van ser 396, porque, grazas á aplicación do mal chamado Acordo de Mellora, que asinaron cos sindicatos residuais dos docentes, hai moitos menos profesores. 396 docentes a maiores en vez de 900. Iban ser 50 orientadores, en realidade son 42. Iban ser 100 especialistas en PT e nin rastro dos especialistas de PT, xa que foron adxudicadas 5 vacantes menos que o ano pasado. É dicir, a reducción horaria nos corpos de secundaria, FP e ensinanzas de réxime especial será prácticamente a custe cero, xa que as vacantes a maiores en total son 419 a repartir entre 404 centros, é dicir, un docente máis de media por centro.
A atención á diversidade, ademais, que saliu Román Rodríguez facendo vídeos sobre a importancia da mesma, non se é reforzada, xa que o número de prazas para orientación nos centros de infantil e primaria é a mesma que a do curso pasado. E os números de PT e AL para secundaria incrementan nun posto ou baixan. A suposta aposta pola EFP non vai acompañada dun maior profesorado, senón que se reduce con 22 adxudicacións menos, o que obriga a moitos centros a pechar ciclos con único aviso dunha chamada telefónica, sen marxe de reacción. Tamén na provincia de Lugo, o sea, que en realidade, en vez de mellorar, recortan, que é o único que saben facer. Tamén poderíamos falar da diminución do profesorado nos conservatorios de música. Pero non se queda aí. O que decía o compañeiro Pablo Rivera é certo, traballan para pechar escolas, traballan para peorar a calidade educativa. E a mala xestión a mantenta do PP tamén chega ás prazas de educación infantil, con case 1000 nenos e nenas en praza en todo o país, que as traballadoras das casas niños sufrindo a estafa do PP á fronte da Xunta, que as condena a ser falsas autónomas precarizadas polo PP. E agora, neste último mes, a conselleira de Política Social fixo unha ameaza con respecto á aprobación das novas ratios de educación infantil. Se son aprobadas polo Estado, estará en risco a gratuidade das mesmas. A quen defende Fabiola García? A quen defende o PP? Os empresarios os que cada ano lles agasalla os nosos impostos por non ter unha rede de escolas infantís públicas? A verdade é que hai que ter cara de cemento para ameazar con isto cando acaba de devolverlle o Estado español 22 millóns de euros para a creación de prazas públicas de escolas infantís. E sabedes por qué? Porque ese financiamento non podía utilizarse para sufragar prazas en centros privados, que é o modelo do PP. O PP sempre opta polo modelo amigo empresario. En vez de aumentar a rede de escolas infantís públicas, prefire darlle os cartos ás empresas privadas. Normal que a conselleira non se reúna cos sindicatos, normal que a conselleira non se reúna cas traballadoras e que só se reúna ca patronal. Eses son os amigos os que coida o PP. Ademais, hai que ter unha cara de cemento cando as competencias en materia educativa son da Xunta de Galiza, que podería ter baixado o cociente educadora por número de nenos e nenas. E lonxe de facelo, rebélase contra a intención de mudar ese ratio por parte do Estado español. Hai que ter cara de cemento para ser a máxima responsable de igualdade da Xunta e lanzar mensaxes intimidatorias e de coacción, como que se van perder moitos salarios de mulleres que deberían estar agradecidas por ter un posto de traballo. Ese é o nivel dos dirixentes do PP con responsabilidades sobre educación. E iso é o que fai que cada día se pechen centros e que cada día a calidade da escola pública, onde tamén poderíamos falar do galego, se vexa diminuída por culpa destas políticas privatizadoras. Grazas. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Eu retaríalle ao señor Rivera a que me diga casos con nomes e apelidos de todo isto que acaba de relatar. Dun relato que se montou, dunha historia que se montou ficticia, na que intentou facer un símil, pero valeiro de realidade ou valeiro de coñecementos reais da provincia. Reto ya que nos diga casos puntuais, que nos diga en que escola pechou por falta de recursos personais, por falta de recursos económicos, por falta de recursos de calquera índole. Que non lo diga, porque fai un análisis simplista, ademais, tamén do problema da falta de natalidade na nosa comunidade autónoma e no noso país. Evidentemente, un análisis tremendamente simplista. E claro, con un análisis tan simplistas como que acaba de facer, os resultados ou as propostas, evidentemente, son igual de simplistas e igual de inacertadas. Porque, evidentemente, falar do problema de despoboamento que hai no rural da nosa provincia ou da nosa comunidade autónoma e ceñilo única e exclusivamente a isto, evidentemente, denota a súa falta de coñecemento e de preparación desta moción. Evidentemente, non se pecha nin unha soa escola que sexa necesaria. Non se escatima, nin se recorta ningún só euro en educación, máis ben todo o contrario, estáse incrementando cada vez máis. Así que váyanse a dar leccións a outro lado, porque leccións dos partidos políticos que non apostaron realmente pola educación pública a outro sitio mellor que as vayan a dar. Porque evidentemente aquí non teñen cabida, porque descoñecen o ensino galego, porque descoñecen a realidade da provincia, porque descoñecen a realidade do sector. Miren, dende aquí, evidentemente, amosar todo o noso apoio institucional dende a Diputación ao profesorado, que forma os nosos fillos, que prepara para o día de mañán os máis novos.
Pero, evidentemente, dende a Xunta que se está dando ferramentas para traballar a eses profesionais, a eles personalmente, e ter as mellores condicións nos seus centros educativos, e despois falaremos delo. E tamén darlles autoridade dentro das aulas, que tamén é moi necesario neste momento, que a vostedes eso non lles gusta, da autoridade non lles gusta tampouco para os profesores. Miren, nos apoiamos os profesores e a educación todos os días do ano, non hoxe nese relato ficticio que fixo o señor Rivera. Somos a única comunidade autónoma que dende que naces, dende os 0 anos, ata que rematas a universidade ou a formación profesional, a educación é gratuita. A educación pública é absolutamente gratuita. No caso da educación infantil, incluso a privada, tamén se financian os centros privados. Por tanto, un neno, dende que nace ata que termina os seus estudios, ten a educación financiada pola Xunta de Galicia. Nin nos mellores soños dos políticos de esquerda soñarían isto. E saben quen o fixo en realidade? Un goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular, con Alfonso Rueda como presidente. Por tanto, nin nos seus mellores soños farían unha aposta tan decidida e tan clara por o ensino público. Vostedes que se dedican a criticar. Falan de reforzar o persoal educativo xusto na semana que se incrementan en preto de 900 profesionais, 747 docentes, 100 especialistas en pedagogía terapéutica, 50 orientadores. Estos son os números reais. O que pasa que vostedes, o mellor, cando fixeron a redacción da moción, pois evidentemente non analizaron a realidade do ensino en Galicia. En Galicia, o 94,2%, por exemplo, do alumnado con necesidades especiais se atopa escolarizado. Saben canto no resto de España? O 85%. Por qué? Porque as cousas fanse ben aquí en Galicia. As cousas fanse ben. Por tanto, aquí hai que vir informados, señor Rivera, compañeira do BNG. Como poden falar de reforzo dos cadros de persoal cando hai unha semana se aprobou un reforzo extraordinario? Como poden pedir que se baixen os ratios cando en setembro se baixan de 25 a 20 o ratio dos alumnos? Como poden pedir cousas que xa se están facendo? Como poden ir contra os acordos que se asinaron dende a Xunta de Galicia con todos os sindicatos? Con todos, excepto con un. Exceptos con un, que os do non, co sindicato do non, porque está vinculado, vencellado, está trincado polo partido do non. Entonces os do non, cando te sentas a negociar, que van a decir? Non, porque é o único que saben decir, é a única palabra que teñen no seu diccionario. E, por eso, nesa negociación, vostedes, dende a CIGA, donde o Bloque Nacionalista Galego, terá tempo ahora de responderme, non se preocupe, dixeron non, e por eso se quedaron ao marxe dese acordo que firmaron todos os outros sindicatos de Galicia, porque apoiaron estas medidas de reforzo do sector educativo. Por tanto, a Xunta de Galicia está facendo o traballo ben. Ogallá sigamos mellorando. Eu creo que van a querer seguir mellorando, pero estánse facendo as cousas ben. E ese relato catastrófico, ficticio e infundado que están montándose aquí non ten cabida. Señor Rivera. Moitas gracias. Bueno, non era un relato, era unha historia para ver se me entendió o que lle estaba dicindo. Pero se quere datos, podolle falar do que pesou en Bamonte en Begonte, que quixeron converter un conservatorio e pechar o colexio. Podolle dicir o que pasa no CEIP Virxe da Luz, onde quitaron o cuarto profesor, por exemplo, e incluso deixaron sin cubrir a plaza de inglés. O sea, son datos perfectamente concretos. Pero vostede fala... Vostede sí que crea un relato, como se nota que non sabe o que pasa nas aulas. A maior parte, dixo vostede, a maior parte dos nenos con necesidades especiais están escolarizados. Pero é que ese non é o problema, señora Meijide. O problema é que non teñen profesores especializados que os atendan. O mellor moitos desos nenos xa non tiñan que estar nun colexio convencional, senón en centros especiais, que é o que tiña que facer a Xunta. Eso demostra que non ten nin idea como funciona a educación pública nas cidades de xente en primaria ou en secundaria. E despois tamén hai outra cousa que lle quero precisar tamén. Claro, a gratuidade de 0 a 3 anos, con que se financia? De onde veñen os fondos? Quen transfire esos fondos? O Goberno do Estado, señora Meijide. Señora Meijide, vamos a falar claro. Non diga a verdade, son transferidos do Goberno do Estado, do Ministerio de Educación. Entón, non é tanta cousa da Xunta, porque parece que todo é cousa da Xunta, pero cando quere, dice que non é cousa da Xunta, e cando lle apetece, di que sí. En a miña primeira intervención falaba de como se apagaba, de quen era a culpa de que se apagara a escola nesta provincia. E ora quero ser propositivo, que é o que intentaba. Imagine vostede, por exemplo, que cando unha mestra colla baixa
pois estea coberta en días en lugar de meses, como fai a Consellería. Ou que a esa escola non lle quiten ningún profesor especialista só por ser do rural ou estar no rural. Que un neno de Navia de Suarna teña os mesmos profesores, os mesmos dereitos que ten un neno da capital. Imagine que vostede que ese concello ten un transporte escolar digno. Ou imagine tamén que é unha reivindicación na actualidade que esa mestra que aguanta soa nunha aula, que fai de titora, que fai de conserxe, que fai de directora, se lle pague o que realmente merece, se lle recoñece o que fai. Imagine todo eso. Porque, claro, podemos encher as aulas de pizarras digitais, pero se non hai mestre que sepa darlle ali o pizarrín, pois xa me dirá vostede como vai pasar. Claro, a xente hai que coidala, señora Meijide. E creo eu que os mestres e as mestras especialmente porque son os responsables da educación dos nosos fillos e das nosas fillas. Se alguén hai que coidar son os mestres e darlles condicións dignas para traballar. E o que xa sería para nota é que nesa escola poidan seguir aprendendo en galego, porque lle repito que nunca tampouco se falou galego na escola como nestes últimos 16 anos. Isto, ni máis ni menos, é o que pide esta moción, que a Consellería de Educación faga o traballo que ten que facer. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidente. Sacaba peito agora o señora Meijide da educación gratuita, o cal está moi ben, pero por que ameaza agora a Fabiola García por quitala se hai unha baixada de ratio de coidadora neno-nena? Ese é o problema, porque se devolveron os 22 millóns de euros para non facer escolas novas públicas, porque prefiren o modelo dos amigos, de concertalo todo, de privatizalo. Falaba a señora Meijide tamén de que non se recorta ningún só euro en educación. Ben, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal acaba de dicir que o gasto educativo por habitante na Galiza quedou en 1.095 euros, 181 euros por debaixo da media estatal, porque as prioridades son, por exemplo, neutralidade ideolóxica e non investimento en educación. Galiza sitúase por primeira vez na serie histórica dos datos da AIREF como a comunidade que menos inviste en educación. E, de feito, falaban vostedes antes do bipartito. No bipartito, as dotacións en educación estiveron por riba do 26%. A Xunta de Galiza, gobernada polo PP, chegou ao 25,5% en 2025 e representa 1,8 puntos porcentuais menos que en 2022, o exercicio en que as partidas destinadas a ensinanza foron as máis elevadas de todos os executivos do Partido Popular. Os continuos recortes de orzamento destinados ao ensino público van acompañados, casualmente, por un importante incremento de fondos transferidos ao ensino privado. Claro que se inviste en ensino, no privado. Neste sentido, a Xunta de Galiza chegou aos centros privados 330 millóns de euros en 2025, sumando o diñeiro destinado polo Goberno galego a educación privada a través dos concertos, entre 2015 e a pasada anualidade, 2.904 millóns de euros, en total en 10 anos. E a este respecto, as contas públicas de 2026 recollen axudas para os centros privados por unha cuantía de 334 millóns de euros, o que explica que na última década as aulas concertadas pasaran de 3.836 millóns de euros a 3.978, sumando 142 concertos educativos máis. E digo eu, e se investiramos todos estes cartos en mellorar as condicións do profesorado? E se investiramos todos estes cartos en facer realidade a propaganda da Xunta e ter 900 docentes en vez de os 396 docentes que imos ter? O señor Meijide veu aquí a decir necedades, porque a realidade é que moitas veces para restituir profesorado de apoio nun centro, resta noutros. Esta é a realidade da Xunta. A precariedade son vostedes. A precariedade do ensino é o PP. E non vamos falar nesta, eu non vou falar polo menos do galego porque vamos ter unha moción para debatir sobre o estado da nosa lingua. O problema é que o PP prefire investir no privado, o problema é que o PP prefire investir na chamada neutralidade ideolóxica, porque debe ser moi perigoso para os nenos que a Pita de Mos vai ao cole que se fale do xenocidio de Palestina, pero non de que vayan o exército con armas de asalto á escola pública. Moitas grazas. Señora Meijide. Pero vostedes danse conta da incoherencia do seu relato cando se di que o PP aposta só polo privado. E somos a primeira comunidade que apostamos pola gratuidade total dende os 0 anos até terminar a universidade ou a formación profesional para os nosos nenos, de formación pública. Pero danse conta da incoherencia. É que as súas palabras é que non teñen ningún tipo de rigor. O señor Rivera agora di prácticamente que o señor Sánchez é o que puxo en marcha este sistema. Oiga,
Os fondos virán, como moitos outros fondos das comunidades autónomas, evidentemente, do Estado. Pero quen escolle como se reparten é a Comunidade Autónoma de Galicia. Quen escolle como se reparte é Alfonso Rueda e o Goberno da Xunta de Galicia. E aquí en Galicia escollemos que sexa a educación gratuita de 0 anos ata terminar a universidade ou a formación profesional. En outras comunidades autónomas onde vostedes gobernan non o fan. Esa é a única realidade, que a Xunta de Galicia aposta polo público e pola educación, e vostedes non. E aposta incrementando profesores, e aposta baixando as ratios de alumno, e aposta tendo os mellores datos na historia da nosa comunidade autónoma. E isto é unha evidencia. Poden discutir ou facer o que queiran, pero é que é unha evidencia. E falar de que hai un recorte económico. Nin hai recorte, nin hai absolutamente nada. En canto a profesionais, máis investimento que nunca. En canto a medios, máis investimento que nunca. E en canto aos centros, máis investimento que nunca. A día de hoxe, na provincia de Lugo, hai 64 grandes obras en marcha, 33,8 millóns de euros en marcha en grandes reformas de centros educativos. A día de hoxe. Hai 456 actuacións por valor de 8,4 millóns de euros para o mantemento e pequenas intervencións e obras necesarias nos centros que se fan especialmente na época de verán. Se queren, teño aquí a enumeración para comentaras. Moitos deles en concellos que vostedes gobernan ou dos que son concelleiros. 14 novas instalacións fotovoltaicas por valor de 400.000 euros e outras 8 9 comprometidas en fase de estudio xa por valor de 4 millóns de euros, outras 4 grandes obras en marcha. Miren, isto é a realidade. Ese relato falso que montan, pois evidentemente nada ten que ver coa realidade da nosa provincia, pero que non só se invirte en educación gratuita, non só se inviste nos profesionais, non só se invirte nos centros, sino que, ademais, o transporte tamén é totalmente gratuito. A tarxeta nova, non o transporte aos centros escolares, sino poderse mover por todo o territorio autonómico. A tarxeta nova está tendo 10.000 usuarios só na nosa provincia. E isto o que fai é facilitar o desplazamento dos nosos xóvenes, dos nosos mozos, precisamente a estudiar e a calquera outro punto. Isto é dar facilidades. Isto é pensar nas persoas. Isto é pensar na educación. Vostedes mantéñanse no seu relato e mantéñanse no non, porque é onde se encontran cómodo. Pero a realidade é outra. E os galegos ven a de outro xeito. E os galegos apoian este modelo de xeito mayoritario, dende fai moitos anos. E saben que? Seguirán apoiando, porque cando as cousas se fan ben, o apoio sigue chegando. Mejide. Señor Rivera, turno de peche. Eu que pensei que época estival lle sentaría mellor e vexo que vai a peor. Tranquilícese, que, mire, o do 0 a 3 anos sacou no Feijóo xusto antes, na época do COVID, porque ya alguén lle filtrou que o Goberno do Estado iba a transferir fondos públicos para que a educación entre os 0 e 3 anos fora gratuita. Iso sabémoslo todos. Gustaríame saber en que comunidades autónomas onde gobernamos nós, todo se ha dito neste momento, case gobernan vostedes en todas, non sei en cales gobernamos nós, donde non sea gratuito de 0 a 3 anos a educación pública. Vostedes solta as cousas sin contrastar, sin comprobar, e dá igual, e así funciona. Como non ten límites, lle dá igual todo, crea relatos ficticios, pois é o que hai. Pero nós aquí o que decimos é que hoxe quedan 9 nenos nesa aula que lle dixen, mañá poden ser 8 ou incluso poden ser 10. E creo que, inda que non teñamos a competencia, temos a competencia moral de pedirlle á Xunta de Galicia que voten a favor desta moción e pedirlles que respeten os nosos nenos e as nosas nenas e os nosos profesionais. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación deste punto. $12 votos a favor e 12 votos en contra. Volvemos a votar. $12 votos a favor e 12 votos en contra. Fago uso do voto de calidade. Queda aprobada por 13 votos a favor. Ben, procedemos ao punto cuarto. É unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego a prol dun plan xeral de normalización lingüística que protexa a lingua galega. Paso a palabra ao señor secretario, dictamine. Sí, hai unha emenda de sustitución presentada polo Partido Popular. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores diputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño,
representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levála a pleno para a súa aprobación se procede. Señora Castro. Sí. Vale, grazas, señora presidenta. Ben, con esta moción queremos, retomamos un pouco a conversa que estábamos tiñando antes, non de educación, agora imos falar de lingua, e aquí o 15 de xullo vivimos un momento que lembraremos para a posteridade. Un evento por todo alto, con moitos convidados e convidadas, que semellaba máis ben unha festa na honra do Conselleiro de Lingua e Cultura que a presentación da proposta dun novo Plan Xeral de Normalización Lingüística. Por certo, unha presentación adiada ata en 2 ocasións por disconformidades entre os expertos e o propio PP á fronte da Xunta que vetou recomendacións deses expertos, como, por exemplo, abrir o Plan Xeral á derogación do decreto da vergoña. Asistimos por todo o alto a esta festa pagada por todas nós, onde non pasou desapercibida a ausencia do presidente Rueda, non só o 15 de xullo, no acto de propaganda, senón tamén nas fases anteriores do proceso de análise no estudo das comisións. Será que o novo Plan Xeral non lle parece suficientemente importante ou será que segue agochado detrás da pancarta en contra do galego? Que ten que esconder Rueda para non dar a cara polo galego? Por certo, unhas comisións onde precisamente non se convocou o persoal técnico de normalización lingüística, funcionariado, e tamén se vetou a presenza da Mesa pola Normalización Lingüística, unha entidade que leva de consenso, que leva traballando a prol da normalización do galego décadas. Total, a proposta presentada non responde ás necesidades da lingua, aos falantes de hoxe e dos falantes do mañá, xa que nin moderniza, nin amplía, nin mellora o Plan Xeral de 2004. Dende o BNG estamos de acordo en que se ten que actualizar o Plan Xeral de 2004 e andar cos tempos, pero hai que partir de realidades e non de premisas falsas. A primeira delas, dar por falsos os datos do IGE, que conmocionaron a toda a sociedade, onde se establece que só o 7% dos nenos e nenas falan galego sempre, a metade que en 2018. E en 20 anos de gobernos do PP, excepto esa breve paréntese do bipartito, a porcentaxe de nenos e nenas de 5 a 14 anos descendeu a menos da metade. En 2003 había un 40% e no 2023 un 16,2%. Por iso, despois fixeron que o IGE pasara a depender da presidencia da Xunta para poder supervisar e censurar, se fose necesario, os datos das enquisas. A isto sumémoslle que o PP non recoñece o galego como unha lingua menorizada e comeza a súa proposta con esta premisa falsa, establecendo unha suposta convivencia armónica que é mentira. A proposta que se presentou é un despropósito, é un paso atrás na liberdade da sociedade galega para aprender, falar e amar o galego. Para comezar, elimínase a protección do galego que sí había no Plan Xeral de 2004. Elimina os mínimos de garantir o 50% da docencia de galego. Ata o 50% lle parece moito ao PP de Rueda. Non se modifica o decreto da vergoña, que foi unha demanda reiterada a nivel social e institucional, tanto dende a Real Academia Galega como o Consello da Cultura Galega. Rueda quere manter o decreto do non a impartir aulas de matemáticas, tecnoloxía e física e química, cando máis do 70% dos docentes din que as impartirían se puidesen elixir. É dicir, o PP proíbe o galego. E voulle dar un dato, 2 máis 2 en galego seguen sendo 4, igual que en español, que en inglés ou que en neerlandés. Nesta proposta que nos fixeron, tamén se elimina a protección que tiña o galego de atención na nosa lingua nos servicios públicos, mentres que o plan de 2004 sí que a tiña. Nesta proposta tampouco se van financiar medidas vinculantes de promoción do galego en empresas privadas. O PP convida, pero despois que paguen outros. En 400 páxinas de proposta non hai orzamento e non hai un calendario claro de aplicación do plan. E hai que lembrar que a día de hoxe acumulamos un 40% menos de orzamento en normalización lingüística. Ter unha Consellería de Lingua especialmente non serviu para absolutamente nada para o galego. En resumo, o vindeiro curso o PP seguirá vulnerando os dereitos lingüísticos das nenas e nenos e das familias que queren transmitir o galego. E verán como a escola non lles garante a continuidade nin de aprendizaxe nin o dereito a vivir nela. O vindeiro curso o PP seguirá roubando o dereito a aprender na lingua propia e a liberdade para falala. Dende o BNG o que fixemos dende o primeiro momento foi tender a man. De feito, a comezos desta proposta remitimos un documento con propostas do BNG para mellorar o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Sorpresa, a día de hoxe aínda non tivemos resposta. Nos o que queremos é traballar sen chantaxes e con vontade negociadora, pero o PP ten que rectificar, saír da pancarta en contra do galego e darlle a man á inmensa maioría da sociedade galega que o que quere é liberdade para o galego, sempre en pé de igualdade co castelán. Moitas grazas. Señora Morandeira.
Gracias, presidenta. Bo día a todos e a todas. Eu voume adiantar un pouco a intervención que vai a facer o señor Salgueiro a continuación e vai a decir, como acaba de decir o señor Ameixide en materia de educación, que está todo fenomenal, que non sei que vimos aquí a queixarnos e a decir cousas que non son verdade. Vou a facer esa premonición a ver se é verdade. Pero, máis alá das cifras e de todo o que está demostrado en estudos e en estadísticas que se poden ver claramente, eu quero facer unha reflexión sobre o que acontece a diario na rúa, os que vamos por ela, os que entramos nunha tenda, os que entramos nas oficinas da Xunta de Galicia a facer algunha xestión. Eu creo que todos podemos comprobar que maioritariamente a xente diríxese en castelán. Cando ti entras nunha tenda a comprar zapatos, a dependenta falache en castelán, cando entras nunha libraría, cando entras nun comercio de roupa, pero cando entras nas dependencias da Xunta de Galicia, tanto en Santiago como en Lugo como en calquera sitio, os encargados de preguntar a donde vas e que queres tamén se dirixen a ti en castelán, o cal me resulta bastante curioso, porque estamos falando da administración autonómica, co cal eu entendo que se a administración autonómica contrata unha empresa para facer un servizo de vixiancia e atención que lle debería exixir que falen en galego. Despois, se a persoa que se dirixe non coñece a lengua galega e quere falar en castelán, evidentemente hai que seguir a falar en castelán. Esa é a realidade de hoxe na rúa, inda que vostedes sei que non a van a querer ver, que isto retrocedemos como 30 anos no tempo. Cando fai 20 anos estábamos empezando a conseguir que a xente maioritariamente quixese falar en galego, que queira aprender o noso idioma, cuidar e cultivar a cultura galega, que é o que nos toca como representantes das administracións galegas, pois estamos a retroceder totalmente. Hai moitos números, pero non fai falta os números. O que fai falta é estar en contacto coa xente na rúa, coa xente nas nosas escolas, cos nenos nos parques, coa sociedade en xeral. E sí que é verdade que, ao mellor, no meu pobo, a maior parte dos nenos se expresan en galego porque as súas familias os fan, pero sí que é verdade que a xente nos povos cada vez é menos. A xente que fala galego habitualmente cada vez é menos, porque onde está a xente é nas cidades, cada vez máis. E nas cidades, como fai 40 anos, cando todos nós éramos moito máis novos, falábase moito máis castelán que galego e volvemos a estar aí nese punto. A Xunta non promove que se fale o galego, non promove que se fale o galego en ningún eido e non promove que se fale o galego nas escolas, que é onde hai que promovelo. Ese decreto de promover a lingua materna, o que fixo foi volver a poñer o castelán nas aulas por encima do galego. Se nos vamos ás horas que se dan na ESO en galego, en castelán, como ben decía a compañeira Iria, moitos dos docentes darían as súas asignaturas en galego, pero teñeno prohibido pola Xunta de Galicia, que se supón que ten que cuidar o idioma, que ten que promovelo, que ten que facer que se fale, que ten que facer que evolucione, que non ocurra como na época do franquismo, que o galego quedou sin evolucionar porque naide o falaba, porque estaba aí morto. E vostedes agora queren volver outra vez a eso. Pero é verdade que neste plan pois falan por unha vez das poucas veces que lle botan a culpa de algo a Franco, que entre 1877 e 1974, pois non, a evolución dos galegofalantes, bueno, debe de ser a primeira vez. Pero a continuación tamén falan de algo e invitan a culpar as familias, porque, bueno, como se nas casas non se fala, como van despois chegar ao cole falalo? Pois, bueno, vostedes os que se teñen que encargar, o PP na Xunta de Galicia, o que se ten que encargar é de que se fale o máis posible. E despois nós, cada un na súa casa, xa nos encargaremos se queremos que falen inglés, francés, alemán ou chinés que o falen. Pero vostedes o que se teñen que responsabilizar é de que se use o galego nas rúas, no comercio, nas escolas, nas institucións que vostedes gobernan. Eso é o que teñen que facer. Xa sei que nos van a vender aquí os mundos de Yupi, os mesmos mundos que nos acaba de vender o señor Ameixide en educación, vai non los vender vostede na cultura galega, pero a realidade é moi terca.
E vainos a demostrar outra vez. Se eu hoxe pola tarde me chego a calquera comercio daqui da Rúa da Raíña, seguro que se dirixen a min primeiro en castelán, porque é o que fala, o que vostedes están promovendo, que se volva a falar o castelán e Señora non o Morandeira, galego. finalizou. Turno para o señor Salgueiro. Moi bons días, moitas gracias. Bueno, a verdade é que me quedo un pouco preocupado e vai haber que facer un estudio do que está pasando en Guitiriz, que os nenos e a xente entra a falar nos comercios e pola rúa en castelán. Haberá que estudialo, algo terá que ver a alcaldesa. Supoño que terá que promocionar tamén o uso do galego no seu propio concello, porque é a verdade que no concello de Xove e nos concellos que visito eu, que son moitos da provincia, non estou notando esa situación. Pero, bueno, haberá que facer un estudio en concreto de Guitiriz, a ver si pasou algo ali distinto, non? Eu creo que é unha situación irreal a que plantexa, que non fora de toda a realidade do que pasa en Galicia, non? Igual que pasa co BNG. O BNG, a verdade que sigue co mismo. Fai 2 meses debatimos tamén sobre o galego e agora volvemos porque o BNG pensa que o galego que é propiedade do BNG e así non quere acudir a reunións, non quere consensos, simplemente porque se lle acabarían os argumentos de que falaría se non ten o galego, que non ten xa outra cousa de que falar. Entón, expón unha situación que está fora de toda a realidade, tamén, fora de toda a realidade, porque nas últimas eleccións autonómicas, como vimos, os galegos expresáronse libremente e claramente que Galicia prefere o consenso frente ás leas e a cordialidade frente á imposición. O BNG non, quere impoñer o uso do galego. Hai que ter liberdade e temos que defender a liberdade para que cada un se exprese como queira. Eso sí, defendendo a lingua nosa que é o galego, que é o que está facendo a Xunta de Galicia. Galicia quere un modelo lingüístico cordial e aberto que permita a convivencia do galego con outras linguas, sin discriminacións, pero tamén sin imposicións. En 2004, tras a petición feita polo presidente da Real Academia Galega, o goberno galego puxo en riba da mesa a súa vontade de acadar un pacto pola lingua, un gran acordo de país que debería nacer do debate político no Parlamento de Galicia, que é onde se debate, para traspasar os seus muros e chegar a todos os galegos e galegas. O BNG, dende o comenzo do proceso, que fixo? Poñer a trancos. A calquera avance que poidera producirse, a trancos, porque senón acabaríaselle ese discurso de grandes defensores do galego. Conscientes de que nos últimos tempos a sociedade galega e o uso do idioma tamén teñen mudado moito, o goberno galego puxo encima da mesa unha serie de medidas de impacto inmediato, como, por exemplo, a posta en marcha de cursos de lingua e cultura para máis de 1.500 persoas procedentes de fora, o impulso dos primeiros exames CELGA en liña para que calquera persona puidera recoñecer as competencias en lingua galega, o incremento de cursos de linguaxe administrativa, ademais de incidir en algúns sectores claves da sociedade, como na educación, a sanidade ou na xusticia. E aí chegamos á renovación do Plan Xeral. Entendeuse necesario proceder a unha renovación do Plan Xeral para a normalización da lingua galega. A folla de ruta que inclúe as principais medidas para impulsar o uso do idioma, adaptando aos novos usos sociais. E para esta tarefa foron convocadas 11 comisións sectoriais, compostas por máis de 130 profesionais de todos os sectores. E recibíronse 1.400 achegas por parte de institucións, asociacións, entidades e particulares, e máis de 400 contactos, así como unha caixa de correo electrónico para quen quixera participar. En estes traballos tamén participaron todos os grupos parlamentarios. Quen non participou? Un solo, o BNG. Os do non, os do sempre que non, e que non vayan a quitarlle o seu discurso catastrofista sobre o galego. O que supón unha falta de respeto non só á Xunta de Galicia e aos galegos, supón unha falta de respeto aos demais grupos políticos, querendo reunirse en exclusiva co presidente da Xunta, como se o galego fora do BNG, propiedade do BNG. Están totalmente trabucados. Teñen que cambiar esa mentalidade, abrila máis, tratar de chegar a consensos, que é o que pide a sociedade galega. Pero, se siguen torpedeando toda a posibilidade de acordo, non van a quedar nada. Hoxe vai a outra reunión. A semana pasada houve unha. Hoxe hai outra. Van a acudir á reunión? Seguramente non, porque non queren chegar a acordos. Non queren chegar a acordos, formular posibilidades de mellora e estudialas entre todos e chegar a un acordo. Non lles interesa. Queren facelo a través da imposición. Sería, se un día chegaran ao goberno, sería o que facerían, impoñer e impoñer, sin acordos de ningún tipo con o resto de representantes de todos os galegos. Non queremos eso, e dentro do Partido Popular defendemos o diálogo cordial, tratar de chegar a acordos
E iso é o que se está facendo neste momento. Mellorar un texto que está sobre a mesa e facelo entre todos desde a Unión e para a defensa do galego, que é o que queremos todos os galegos, e non as liortas. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidente. O señor Salgueiro sempre lle tocan as mocións sobre lingua porque é un tema bastante delicado e eu moitas veces a de verdade que agradezo o tono. Mire, dice que nos queremos reunir co presidente da Xunta. Home, estaría ben que o señor Rueda dera cara en algún momento sobre esta nova proposta de plan xeral, que aínda non deu a cara en ningún momento, porque as reunións non vai el, non vai o conselleiro de Lingua, van os voceiros sectoriais, que o vimos estes días. Mire, fala vostede de rachar consensos. Home, por favor, dende o BNG sempre estivemos a favor do galego do consenso institucional. Quen rachou o consenso co mal chamado decreto do plurilingüismo? O PP. Nós non somos quen leva 17 anos incumprindo o mandato estatutario, vulnerando dereitos lingüísticos da sociedade galega e aplicando unha política lingüística letal e desleal, porque en ningún momento se aplicou o Plan Xeral de Normalización Lingüística de 2004 aprobado con consenso por todos os partidos da Cámara. En ningún momento, señor Salgueiro. Non me fale de consenso cando son vostedes quen leva incumplindo os dereitos lingüísticos da sociedade galega 18 e 20 anos. Nós somos os do sí aos dereitos lingüísticos e os do sí a participar no diálogo. Ese documento que enviamos a principio do proceso, por que non nos responderon? Somos os do sí ao Pacto do Galego, a Lei de Normalización do 83, o Plan Xeral de 2004. Recorden que en 2009 foi o presidente Rueda quen decidiu ir detrás da pancarta dos ultras de Galicia bilingüe Hoxe Hablemos Español. Xa estaban ca ultradereita en aquel momento. Somos os do sí a oficialidade do galego na UE e a entrada da UNESCO de Galiza. Quen votou que non? O PP. Somos os do sí a cumprir a lei e os acordos a favor da lingua e a acatar as instruccións do Consello de Europa que instaban o PP en diferentes informes de avaliación do cumprimento da Carta Europea de Linguas Minorizadas a acatar as restriccións que lle impón o galego dende hai 17 anos e que cumpliron o obxectivo do PP, que sexa unha lingua de segunda en determinados entornos. Por que proíben dar matemáticas, física, tecnoloxía en galego? Contesten a este tipo de preguntas se é que queren consenso. Somos os do sí porque todas as nosas propostas sempre bateron con non do PP, que é o Partido do Novo Galego. Nós sempre estamos traballando a favor e foi en 2024, despois dunha proposta nosa, que o PP comezou a traballar nesta proposta nefasta, que só avanzan medidas de desregularización da protección do galego. Por que non se aceptou a proposta de Queremos Galego de marzo? Por que non aceptou o Plan Lingua Vital? A sociedade galega nunca se rende. E por eso se organizou e fixemos o que o PP non estaba facendo. Unha proposta de actualización do Plan Xeral, 1.300 achegas, 60 entidades, 100 expertos agrupados en grupos de traballo sectoriais que non lles valeron. Un informe serio, amplo, plural e participativo na procura de solucións efectivas para o idioma. Pero non lles valeron. Preferiron facer o seu propio grupo de expertos, vetar os expertos en normalización lingüística e tamén vetar os seus propios expertos. Por eso se adiou hasta 2 veces a presentación. Por eso é que vostedes non queren consensos. Señora Son vostedes Castro, o que queren imposición. Remato, presidenta. Gracias. Señora Morandeira. Bueno, gracias, presidenta. Non falaba de Guitirixa, expliquei claramente que non ocorre nos povos, pero nos povos hai pouca poboación e non podemos manter nós solos a lingua galega. Necesitamos axuda, como para moitas outras cousas. O rural tamén necesita axuda para manter a lingua galega. No meu povo falase galego maioritariamente e, además, o meu povo chamase Guitiriz, non distingue entre galego e castelán, non como o seu, que se chama jove ou xove, porque aínda moitas veces se di jove non xove. Entonces, eu non teño ese problema no meu povo. No meu povo falase sempre galego, non se fala castelán, pero sí que se fala nas cidades, é onde maioritariamente está a poboación, volvolle a repetir. Entonces, eu, cando neste plan que vostedes o venden como tan bon, se di que un dos obxectivos é garantir un contacto temperán equilibrado e positivo co galego e o castelán na educación infantil, favorecendo a valoración e uso de ambas as dúas linguas. Eu pregúntome, pero este plan que é un plan de normalización lingüística para o galego ou é un plan tamén para que non se perda o castelán? Porque, claro, eso pon no seu plan, ese do que estamos a falar hoxe. E outra perla, así por nomear algunha, normalizar o uso galego no ecosistema digital. E como se propón acadalo? Cal é a proposta que fan? Pois
que a Xunta valore o uso do galego como un criterio adicional a ter en conta na contratación dos servicios digitais. Pois é abraiante, pareceme a min, cando que se quere promover o uso da lingua galega. O 30% dos galegos recoñecen que só utilizan únicamente o castelán, frente ao 24% que utiliza o galego. Todo se mudou respecto ao 2018, as porcentaxes invertíronse, nas idades tempranas moito máis, pero que, ese plan do que vostede está falando tamén, na presentación di que todo proxecto con vocación de éxito exixe unha planificación previa e máis aínda se o proxecto pretende garantir a plena normalización do uso do galego que todas as persoas que queiran usalo teñan as ferramentas para facelo. E di a continuación. No noso caso, é dicir, no caso do PP, o obxectivo pretendido é lograr un avance no uso da lingua galega en todos os seus niveis, sectores e funcións por parte da comunidade galega. Pero se está todo tan ben, para que necesitamos avanzar? Se está todo perfecto, se non hai eivas, se non hai necesidades, se todos falamos o galego, se todos podemos aprendelo. Como é posible isto? E despois tamén outra perla tamén, requiere unha acción normalizadora, xinérxica, sistemática e global. O sea, que significa isto exactamente? Donde o explicamos? E despois tamén fala de que todavía podemos mudar a situación e lograr que sexa a lingua de unión de todas as galegas. Señora Morandeira, pero se está todo tan ben, para que necesitamos todo isto? Gracias, presidenta. Señor Salgueiro. Moitas gracias. Gracias, señora Morandeira, por facer un pouco de recordo da historia e recordar un termo, como se chamaba o Concello de Xove, fai máis de 30 anos que non se pronuncia. Vostede, ao mellor, sigue buscando no baúl dos recordos esas cousas como dice, como o uso do galego en Guitiriz ou en outros lugares onde prácticamente está extinguido. Pois así tamén está extinguido o término jove en todos os sitios, incluso de forma oficial, desde fai moitos anos. Mire, o galego é a lingua máis falada de España, dunha comunidade autónoma, Galicia é a comunidade autónoma que máis emprega a súa lingua propia, moito por encima de Cataluña ou País Vasco. E non o di o Partido Popular, isto dio o Consello da Cultura Galicia. Galicia da Cultura Galega. Galicia destaca polo uso da lingua propia, ao situarse por riba de outros territorios. Galicia destaca pola baixa proporción de persoas que nunca empregan o galego. Prácticamente o 100% da poboación entende, sabe o ler, falar e escribir. É a lingua cooficial cos niveles de competencia máis elevados de España. É o idioma cooficial máis falado da Unión Europea. E a última enquisa de percepción social do Instituto Galego de Estadística constata que o bilingüismo cordial funciona. A ampla maioría das familias interactúa tanto en galego como en castelán. O 94,5% das familias afirman que os seus fillos saben falar galego e o 67% emprégano de xeito cotián. Fala dunha serie de propostas que enviou un escrito ao BNG, ao presidente da Xunta de Galicia, e o que non foi contestado, porque se busca que sexa o Parlamento, que é a casa de todos os galegos, onde se discutan antes. Despois poderá falar o presidente tanto con representantes do BNG, como representantes do PSOE, ou con Democracia Orexana, con representantes de todos os grupos. Pero primeiro hai que debatilo onde hai que debatilo, onde está debatindo neste momento, que é o Parlamento de Galicia. É aí onde non quere debatir o BNG. O mellor é porque Ana Pontón ten pouca experiencia no Parlamento de Galicia, ou que é que non cree no Parlamento, despois de 20 e pico anos de diputada. Pero ali é onde se debaten as cousas, é onde teria que facelo. Agradecer, como non, a Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega, pois esa felicitación que fixo a Consellería de Cultura polo traballo que está facendo a prol do galego, públicamente. E así se leu publicado. Por ese tratar de buscar ese diálogo e ese consenso en algo tan importante como é o galego. Lonxe das leas, das disputas que sempre trae o BNG con o noso idioma. E por iso, tratando de buscar un acordo, traemos unha emenda de sustitución a este pleno, para apoiar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, para o impulso de novas medidas que adapten o uso do idioma a todos os planos da vida pública, para instar as forzas políticas con representación no Parlamento de Galicia a retomar o diálogo co obxectivo de construir novos consensos sobre a política lingüística de Galicia. Señor Salgueiro, vai finalizando. Para dar traslado
a Consellería de Cultura desta forma. Turno de peche para a señora Castro. Grazas, señora presidenta. Esta emenda de sustitución non a vamos a aceptar, señor Salgueiro, porque é cutre. Súper cutre. Instar as forzas políticas con representación no Parlamento de Galicia a retomar o diálogo. Xa lle dixen que foron vostedes quen levan 17 anos rompendo o consenso e votando en contra do galego. Para ser a lingua cooficial máis falada na UE, foron vostedes quen votaron en contra da súa oficialidade na UE. Mire, a proposta que hoxe debatemos é fortalecer o galego, sen máis, que este plan non supoña un paso atrás no nivel de protección. A verdadeira liberdade consiste en garantir que toda a cidadanía poida vivir plenamente en galego. Iso requiere un esforzo e compromiso institucional que o PP non entende e non asume nunca. Se tan bon esta proposta de plan, por que non a defende Rueda? Por que se esconde? Defender o galego non é ir en contra do ninguén. Menos mal que o defendemos de políticas depredadoras da lingua como as do PP. Menos mal. A nós atoparánnos sempre traballando pola liberdade do galego para que sexa unha lingua viva, útil e plenamente normalizada, en pé de igualdade co español, nunca inferior. Grazas. Ben, procedemos á votación deste punto. $12 votos a favor e 12 votos en contra. Volvemos a votar. $12 votos a favor e 12 votos en contra. Fago uso do meu voto de calidade e queda aprobado o punto número 4. Sí, bueno, había unha emenda, entendemos que non se... Sí, xa o contestou. Sí. Moi ben. Pasamos ao punto 5. É unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en defensa do sector apícola de Galicia. Neste caso, pasolle tamén a palabra á señora Castro. Grazas, presidenta. Ben, a situación actual do sector apícola galego é o reflexo da inacción e desleixo do PP á fronte da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galiza e á fronte tamén da xestión de todos os sectores productivos do país. En vez de Consellería de Medio Rural deberíamos chamar a Consellería de Romerías e Festexos, dado que as súas prioridades parecen ser esas e non a xestión nin forestal nin agrícola. É preciso que a Xunta de Galiza, co PP á fronte do seu goberno, implemente un plan específico de actuación coordinado con fondos suficientes para frear o avance da vespa velutina e outras especies invasoras que ameazan a supervivencia das abellas e que tamén cubra o gasto derivado das perdas que ocasiona a vespa velutina, dando unha axuda a tanto alzado sobre o censo anual en relación ás baixas directas e indirectas que xera a vespa velutina. A súa propagación está favorecida en gran medida polo cambio climático xunto co aumento da infección da varroa, que ocasiona unha enorme mortalidade das abellas e poñen en perigo a viabilidade das pequenas explotacións apícolas. Na provincia de Lugo, a apicultura ten unha grande potencialidade como creadora de emprego, biodiversidade e, polo tanto, xeradora de riqueza medioambiental, social e económica. E somos a provincia galega cun maior número de producións apícolas que desenvolven o seu proxecto vital no rural, que é do que estamos falando moitas veces de fixar poboación. Dende comezos de século, a produción por colmea reduciuse a metade, pasando de 20 kilos a 10 kilos por colmea. E isto está motivado precisamente por estas plagas e tamén polo cambio climático, cada vez máis extremo. A problemática asociada a unha deficiente xestión por parte da Xunta de Galiza leva motivado nos últimos anos mobilizacións dos apicultores e apicultoras porque están sufrindo un considerable golpe económico causado tanto polos custes que ocasiona a implantación das medidas de protección para combatelas e salvaguardar as albarizas, como polas propias perdas económicas que supón a reducción na produción de mel e de outras tantas producións froiteiras e vitivinícolas. Moitas das perdas asociadas que provoca a incidencia da praga no rural non están cuantificados, xa que afectan a producións de autoconsumo ou a ingresos derivados dunha actividade primaria complementaria baixo modalidades de traballo agrario a tempo parcial, que favorecen as incorporacións de mozas e mozos de xeito progresivo. A afectación da vespa velutina atravesa toda a cidadanía transversal, xa que incide en todas as actividades humanas, dende o que comentábamos de explotacións froiteiras ou vitivinícolas ata, por suposto, a propia produción de mel. E tamén supón unha ameaza no seu modo de vida, xa que afecta tamén a seguridade e a saúde cidadá.
Galiza somos o territorio do Estado español onde máis vítimas mortais se levan producido dende a introdución da vespa velutina, cun total de 28 mortes, o 35% de total das vítimas registradas no Estado español. Pero aquí é onde topamos, como sempre, ca inacción do PP á fronte da Xunta de Galiza, porque as políticas están baseadas exclusivamente na retirada dos niños e son ineficientes e escasas. A Consellería do Medio Rural segue ca mesma estrategia de delegar competencias nos concellos, pero sin destinar os medios necesarios para elas, ou centrar os poucos medios en convenios a través da FEGAMP, pero sen dispoñer de información en tempo real nin actualizar as trampas repartidas e as capturas realizadas. O de sempre, o PP convida e pagamos, nós, sobre todo pagan os concellos que, como xa falamos en diferentes ocasións, están afogados por ese traspaso continuo de competencias sen dotación orzamentaria. A Xunta de Galiza non potenciou nin medidas globais nin integrais, nin implicou os centros con capacidade para investigar a afectación da praga, nin as universidades, nin o resto de axentes implicados. O que ten que facer o PP á fronte da Xunta de Galiza é destinar máis recursos á prevención, á investigación de como se pode frear esta praga que é a vespa velutina ou tamén a praga da varroa para que non teñamos que paliar os danos despois. Igual que os lumes se apagan en inverno, a vespa velutina hai que intentar controlala mediante a investigación. Mais nada de momento. Moitas grazas. Señor López. Bos días. Gracias, señora presidenta. Bueno, desde o noso grupo sí que vamos a apoiar esta moción porque nos parece importante, non? Porque as abellas sempre foron e conviviron co noso rural, cas nosos gandeiros, sempre nas explotacións, na maioría das explotacións, con poucas máis vacas, sempre había unhas colmeas, porque era a alimentación, era un servicio de alimentación, non? Que a partir dunhos anos foi toda evolucionando, a agricultura evolucionou, e agora tamén se convertiron nunha axuda a eses ingresos do rural, non? Un complemento á actividade económica. Que está a pasar? Pois está a pasar que é verdad que a velutina, que entra no ano 2012 en Galicia, pois está apagando todas esas nosas colmenares, todos os nosos colmenares, non? E ao mesmo tempo de baixar a produción, dáse tamén un descenso de precio nese leite. No ano 2007, empeza a entrar a mel de China e iso fai que a nosa mel baixe de precio. Estánse a pagar a €1,50, 2 como máximo, a mel importada e a nosa, a día de hoxe, nesta última campaña, non chega nin aos €4. Que podemos facer para recuperar a produción e recuperar o precio? Recuperar o precio, o tema da avispa velutina é importante. E é importante facerlle trampas, subvencionar os nosos produtores para que poidan poñer trampas e así poder acabar con ela. Non vai ser fácil, porque eu creo que é unha plaga que veu para quedarse, pero temos que minimizar todos os seus efectos. No precio podemos facer, e aí a Xunta sí que ten competencias, para facer campañas de publicidade donde insten a consumir mel galega. Porque se fan tamén, cando hai épocas de crisis, fan ca pesca, se fixeron ca carne, e creo que neste caso, pois, ca mel tamén deberá ser un produto que tuvera a súa campaña de publicidade para aumentar o consumo. E os etiquetados. Se queremos vender, e Galicia ten un rexistro, se queremos vender mel de calidade, os consumidores temos que saber, cando vamos a comprar, que esa mel que estamos adquirindo é mel de Galicia, porque a mel de Galicia ten fama e a mel de Galicia se vende.
pero non temos que diferenciala do que é a mel importada, mel de outros países, incluso da Unión Europea, que ven mezclada con China. Entonces, si é certo que baixa o consumo, si é certo que baixa o precio, pero tampouco non é, como se dice na moción, todo o problema do Mercosur. O Mercosur, o tratado, entra no ano 2024 e non fai efecto hasta ahora no que é a importación de mel de outros países. Así que nosotros apostamos para que a Xunta si faga políticas para promocionar este produto e, ao mesmo tempo, que o que é a retirada dos niños se sigan apoiando a todos os produtores para que esas trampas se sigan poñendo e se poidan, polo menos, paliar no posible o que é o efecto da vespa velutina. Nada máis nesta intervención. Señor Santos. Gracias, bons días a todos e a todas. Señor Carlos, animo a que presente outra moción demandando o que acaba de expoñer, porque nada que ver ten con a moción presentada polo BNG. Esos son acordos comerciais que ten o Estado con outras comunidades, con outros países, que deberá expoñer outra moción totalmente distinta ao que pretende con esta moción o BNG. Hoxe falamos dun asunto que merece toda a nosa atención e tamén todo o noso respeto. A apicultura, todos coincidimos en que é unha actividade fundamental para o noso rural e é unha actividade que xera riqueza, fixa a poboación, e contribúe á biodiversidade e realiza unha función esencial na polinización dos cultivos e na conservación do noso medio natural. Quero comezar trasladando o noso recoñecemento a todas as persoas que día tras día manteñen viva esta actividade, moitas delas nun contexto cada vez máis complexo, porque é certo que o sector está atravesando dificultades, a presenza da vespa velutina, as condicións meteorolóxicas adversas, os incendios sufridos nos últimos anos, ou a presión dos mercados internacionais son problemas reais que afectan aos apicultores galegos. Agora ben, precisamente porque son problemas serios, pensamos que deben abordarse con rigor, e non como fai o BNG, e non utilizando unha moción para facer unha crítica política permanente á Xunta, porque eu creo que soñan constantemente coa Xunta de Galicia. E iso valles mal na saúde, fáganme caso. O Grupo Popular comparte boa parte do diagnóstico sobre as dificultades que vive este sector. O que non compartimos son moitas das conclusións nin das propostas que plantexan vostedes nesta moción. A Xunta leva no desenvolvemento un plan avícola de Galicia, convocando anualmente axudas aos apicultores, financiando tratamentos sanitarios, apoiando a renovación de material, impulsando programas de formación e investigación, como vostede dicía, señora do BNG, e colaborando coas asociacións do sector. Ao mesmo tempo, mantén unha estrategia específica de control da propia vespa velutina, coa retirada de niños, campaña de trampeo, distribución de material e apoiando os concellos e os propios apicultores. Que hai cousas que mellorar, sen dúbida. Que a loita contra a velutina é un reto enorme tamén, pero ninguén pode dicir que a seriedade existe inacción. A realidade é que estamos diante dunha especie invasora que está presente non só en Galicia, senón en parte de Europa, e fronte a que, desgraciadamente, ningún territorio atopou aínda unha solución definitiva. Por iso pensamos que o camiño a seguir investindo na investigación, mellorar os métodos de control e continuar escoitando ao sector para introducir aquelas mellores que sexan viables e eficaces. Pero tamén debemos actuar con responsabilidade. Non se pode pedir simplemente duplicar o orzamento sen explicar de onde van a sair os recursos, nin facer propostas que afecten a planificación técnica sen contar cos informes dos servicios competentes. E tampouco compartimos que se pretenda separar completamente a loita contra a velutina do plan apícola, cando precisamente é un dos principais problemas que afectan as explotacións apícolas. Respecto ás demais peticións, algunhas xa están desenvolvendo e outras forman parte do traballo habitual da Administración da Xunta de Galicia. Por iso pensamos que esta moción mestura reivindicacións razoables con afirmacións claramente partidistas e con propostas que non melloran a resposta que xa está dando. O noso compromiso co sector é firme. Seguiremos defendendo que se continúe apoiando os apicultores, que se reforzan aquelas medidas que den resultado e que todas as administracións colaboren, porque este problema require a implicación de todos e de todas. Pero non podemos apoiar esta moción construída desde a confrontación política e non desde ese consenso. Por tanto, o noso voto vai ser en contra, xa yo adianto. Moitas gracias. Señora Castro.
Sí, grazas, presidenta. Falaba agora o señor Santos de que estábamos utilizando unha moción para facer unha crítica permanente á Xunta. A Xunta non criticamos aos seus xestores. E os xestores, neste caso, é o Partido Popular. Senón, quen goberna, señor Santos? A quen lle vamos facer a crítica? Os propios apicultores que se están enfrentando día a día case sen medios a esta invasión da vespa velutina? Hai que facerlle as críticas a quen está nestes momentos no goberno, que son vostedes, casualmente. Mire, falaba de que teña unha estrategia específica. Esta estrategia específica está claro que non chega, senón non estaríamos sufrindo o momento tan tráxico para o sector apícola como estamos sufrindo. A vespa velutina non chegou onte. A vespa velutina levámonos enfrentando a ela moitos anos. E nós non temos a culpa, o BNG non ten a culpa de que a Xunta de Galiza, gobernada polo PP, non fora capaz de reaccionar antes e investir máis en investigación e noutro tipo de accións para atacar esta plaga. Como pode ser que a única liña de acción específica sexa o trampeo, sexa baixar niños, sexa destruílos? Como pode ser que en tantos anos non deran feito nada máis? Iso é o que me preocupa a min. Despois decía, non se pode pedir duplicar orzamento sin saber de onde se vai sacar o financiamento. Señor Santos, eu non lles vou facer o traballo. Cada moción é unha intención política. Están de acordo? Voten a favor. Están de acordo? Voten a favor. A nosa intención política é mellorar a vida de todos estes apicultores todos os días que están traballando. A súa intención, señor Santos, é claramente partidista. É votar en contra de todo o que trae o BNG aquí, independentemente de se está de acordo ou non. Esa é a súa intención política, defender o partido, porque os apicultores, votando que non nos vai defender. Fala aquí de que non se pode excluir a loita contra a velutina do Plan Apícola de Galiza, pero o que necesitamos é que se permitan subvencionar outras liñas, porque non hai suficiente liña orzamentaria para todo o que se necesita. Por exemplo, como as liñas dirixidas aos tratamentos contra a varroa. As medidas de control da velutina tiñan que ser maiores, tiñan que ser diferentes. Eso é o que lles pedimos. E, de feito, dende o BNG non só pedimos a Xunta de Galiza, non só pedimos ao PP, tamén lle pedimos ao Estado que mellore, como falaba o compañeiro Carlos, de que mellore, de que se aumenten os controis de mel que entran nas fronteiras da UE para que non sexa unha competencia desleal co noso sector. O que precisamos é a axuda de todas as administracións que teñan competencias sobre isto para mellorar este sector, para mellorar a vida dos apicultores e, sobre todo, que se sintan acompañados. Porque isto é unha moción política, por suposto que si, e é unha intención. E se vostedes están de acordo, o que lles pedimos é que piden a favor. Non é tan complexo. Nós sempre nos van a topar traballando para mellorar a vida dos galegos e das galegas. Moitas grazas. Señor López. Gracias, señora presidenta. Bueno, eu reitero-me neste segundo turno de que se debe facer unha campaña de publicidade para instar o consumo da mel en Galicia. Debe facelo, e a Xunta pode facelo e salvaría un pouco o que é o tema da produción. Porque se hai consumo, hai produción. Por encima de todos os inconvenientes que hai. Pero, eso sí, eu hasta ahora tampouco albín. É dicir, sobre a pesca se fai sobre a carne, pois por que non facer unha campaña sobre o consumo da mel, da mel en Galicia? E despois, o Ministerio, pois claro que sí, hai que mirar que nos etiquetaos, pois legislar que esa mel que nos entra de fora, pois que teña, que se sepa, que o consumidor sepa perfectamente de onde procede. Así que a Xunta eso, pedirlle celeridade tamén cando se denuncia algún caso de algún nido de velutina e, sobre todo, aqueles que están cerca das casas, que poden ter peligro para as persoas, porque que sean rápidos e moito máis tampouco, é dicir, no sentido de que teñen que seguir na liña e apoiar cada vez máis as asociacións de apicultores para que eses costos sean menores. Nada máis. Señor Santos. Gracias, presidenta. Señora Castro, vostedes, os do BNG, ainda non se atoparon, non atoparon o lugar en Galicia. Non atoparon o seu lugar na educación, na lingua galega, e tampouco atopan o seu lugar defendendo o sector primario. A súa defensa, como vostede ven di, polos galegos e galegas, xa é apoiada e agradecida cada vez que hai eleccións autonómicas. Simplemente para rematar este debate, pois escoitamos intervencións que
que parecen transmitir que nada se está facendo e que toda a responsabilidade recae nunha única administración. Nós non compartimos esa visión e a maioría dos galegos e das galegas e o sector apícola tampouco comparte. A realidade é moito máis complexa. A Vespa Velutina non entende de administración nin de cores políticas. É unha ameaza que afecta a todo Galicia, como dixen antes, a parte de Europa. Por iso pensamos que o importante é sumar esforzos e non buscar culpables continuamente. A Xunta seguirá mellorando esas políticas de apoio ao sector, como fixo durante os últimos anos, adaptando esas medidas necesarias e reais dos apicultores e incorporando os avances técnicos que demostran que son eficaces. Pero iso é moi diferente de asumir afirmacións que non compartimos ou compromisos orzamentarios formulados sen unha planificación seria. Vostede di que non ten que facer o seu traballo. Vostede presenta unhas ideas, unha planificación, pois tamén deberá presentar de onde saen eses recursos para levar a cabo esa planificación. Así que remate o seu traballo, non só simplemente faga esas afirmacións e presente esa planificación, senón é quen, eu creo que non é quen, de saber de onde van sair esos recursos. O Grupo Popular sempre estará ao lado deste sector, como demostra o traballo realizado desde a Xunta e tamén desde moitos concellos do noso país. Precisamente por responsabilidade, porque creemos que esta moción non contribúe a construir solucións, senón a facer a oposición política, pois, bueno, reiterolle que non vamos a apoiar esta moción, vamos a votar en contra. Seguiremos traballando para apoiar o sector apícola con medidas útiles, rigurosas e reais. Moitas gracias. Turno de peche, señora Castro. Grazas, presidenta. Dicía o señor Santos sumar esforzos e non buscar culpables. Claro, porque como ninguén goberna a Xunta, somos todos somos a Xunta, pero quen goberna é o Partido Popular e que non fai mal é o Partido Popular. Eses son os culpables que hai que buscar. Miren, a situación pola que están a pasar os nosos apicultores e apicultoras evidencia no fondo o desprezo das políticas do PP a fronte da Xunta de Galicia na defensa da capacidade potencial da produción de alimentos no noso país fronte a outros intereses que depredan o noso territorio e os nosos recursos primarios. A defensa da xente que está defendendo o seu xeito de vida mantendo o territorio quedalles moi grande. O medio rural, o sector productivo, o sector gandeiro, o sector agrícola, quedalles moi grande. Non é preciso máis que repasar os titulares da prensa no resto de sectores. A expansión do verme soldado fai que aumente a preocupación na Mariña, solicitan á Consellería de Medio Rural a convocatoria urxente da mesa de carne ante a acusada baixada de prezos que está vivindo o sector. É o primeiro caso de lingua azul que aparece en Meira, na provincia de Lugo. Galiza recomenda vacinar as aves contra a enfermidade de Newcastle un ano despois da crise da gripe aviar. Señora Castro, vai finalizando. Perdón. Eso, a defensa do medio rural quedalles grande. Grazas. Ben, procedemos á votación deste quinto punto. Votos, falta o señor Arias, 12 votos a favor e 12 votos en contra. Volvemos a votar. Doce votos a favor e 12 votos en contra. Fago uso unha vez máis do voto de calidade, polo cal queda aprobada esta moción do Bloque Nacionalista Galego. E pasamos ao punto sexto, é unha moción do Grupo Provincial Popular para instar o Goberno de España a reformar o Estatuto Marco co consenso real dos profesionais sanitarios e as comunidades autónomas. Señor secretario. Comisión informativa por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores e señores deputados, dona María de Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona María Sol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG e do diputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Señor Balado, ten a palabra. Gracias, presidenta. Bos días a todos e todas. A Lei 55/2003, do 16 de decembro do Estatuto Marco do Persoal Estatutario dos Servizos de Saúde é, xunto coa Lei 44/2003, do 21 de novembro de Ordenación das Profesións Sanitarias, a norma que vertebra o Sistema Nacional de Saúde desde o prisma da ordenación profesional.
A citada lei ten por obxecto establecer as bases reguladoras da relación funcionarial especial do persoal estatutario dos servizos de saúde que conforman o Sistema Nacional de Saúde a través do Estatuto Marco do devandito persoal e foi modificada en distintos momentos co transcurso dos anos. Exemplos diso son os cambios nos artigos 59.3 e 61.2, materializados coa Lei Orgánica 3/2007, no artigo 67 mediante a Lei 14/2011, entre outros, nos artigos 9 e 33, así como na disposición adicional 13ª, que se introduciron vía Real Decreto Lei 12/2022. Nese contexto de cambios, o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia contén no seu componente 18 relativo á renovación e ampliación de capacidades do Sistema Nacional de Saúde unha reforma identificada co número 4, focalizada no reforzo das capacidades profesionais e redución da temporalidade que contempla a actualización do Estatuto Marco. As propostas realizadas desde o Ministerio de Sanidade ata o momento para posibilitar a devandita actualización foron rexeitadas polos representantes dos profesionais que conforman o Comité de Folga. Este rexeitamento traduciuse nos últimos anos en distintas concentracións nas rúas e numerosas declaracións en redes sociais e medios de comunicación, aínda que as maiores mostras do desagrado xerado son as folgas que se teñen celebrado durante os últimos meses con paros semanais intermitentes que os sindicatos xa avanzaron que continuarán despois dos meses de verán ante a falta de acordos. A clasificación dos grupos profesionais, as xornadas de garda, o réxime de incompatibilidades, a xubilación voluntaria, as melloras na retribución son algúns dos factores nos que o Goberno de España, Ministerio de Sanidade, Facenda, Traballo e Economía Social, Transformación Digital e Función Pública non souberon, non puideron ou non quixeron atender as peticións expostas polos profesionais sanitarios. Pola súa banda, e diante a situación de bloqueo existente, a maioría das comunidades autónomas, e moi en particular de Galicia, solicitaron ao Goberno de España que retirase con inmediatez as súas propostas e iniciase dende cero unha reforma do Estatuto Marco acordada de verdade dende o diálogo, dado que o Goberno impulsou a súa proposta de reforma do Estatuto Marco de costas ás comunidades autónomas, que son as que teñen as competencias en materia de sanidade. Os gobernos autonómicos solicitaron memorias técnicas, xurídicas e económicas que sustentan cada modificación da Lei 55/2003 que se expoña e tamén que se garanta un financiamento realista e adecuado ás necesidades expostas polos profesionais sanitarios. Unha negativa dende o Ministerio de Sanidade á formulación realizada desde as comunidades autónomas contribúe únicamente para empeorar o enfrontamento frontal existente cos profesionais, incrementando a súa frustración, así como o impacto negativo nos seus paros na actividade asistencial para os pacientes de todo o Sistema Nacional de Saúde. Por todo exposto, o Grupo Provincial Popular presenta esta moción coa seguinte proposta de acordo: que o Pleno da Deputación de Lugo inste ao Goberno de España a convocar a todos os axentes implicados co obxectivo de formular unha nova proposta de renovación do Estatuto Marco que sexa froito do consenso real cos profesionais sanitarios e as comunidades autónomas, que conte coas memorias técnicas, xurídicas e económicas para fundamentar cada modificación do Estatuto Marco vixente e que veña acompañada dun financiamento realista e adecuado para asegurar unha aplicación efectiva e tangible de todo o disposto na nova norma. Nada máis, Presidenta. Señora García Porto. Gracias de nova, señora Presidenta. O certo é que xa o decía na primeira intervención deste pleno que hai debates de dous tipos. Neste caso temos os que escollen falar das leyes e os que debates que escollen falar das persoas. O Partido Popular neste caso escolleu falar dunha reforma legislativa para ocultar as eivas da sanidade galega e nós imos falar das persoas que agardan por unha consulta, das familias que teñen dificultades para atopar un pediatra, dos profesionais sanitarios que levan anos reclamando estabilidade laboral e mellores condicións de traballo, porque no fondo ese é o verdadeiro sentido da sanidade pública. E quero empezar dicindo algo con absoluta claridade. Dende o Grupo Socialista sempre defenderemos o diálogo, a negociación e tamén o acordo con todos os profesionais sanitarios, sempre. O Partido Popular, sin embargo, pide diálogo, pero non o practica.
calquera reforma dunha norma tan importante como o Estatuto Marco debe escoitar os sindicatos, os colexios profesionais, as sociedades científicas e os propios traballadores. Ninguén discute iso. Agora ben, tamén debemos decir que esta moción presenta unha visión moi parcial da realidade. Se lles facemos caso a vostedes, parece que todos os problemas da sanidade galega naceron coa proposta do Ministerio. E iso, sinceramente, non responde á realidade. Os problemas que hoxe padecemos os galegos e galegas non comezaron fai uns meses. Levamos anos, desde antes de Sánchez, falando da falta de profesionais en atención primaria. Levamos anos, dende antes de Sánchez, denunciando as dificultades para cubrir prazas de medicina de familia. Levamos anos, dende antes de Sánchez, coñecendo as queixas polos contratos temporais e pola inestabilidade laboral. Levamos anos vendo como moitos concellos do rural teñen enormes dificultades para manter unha atención sanitaria suficiente. E todas esas circunstancias non poden explicarse por unha reforma que aínda está en proceso de negociación. Por iso, sorpréndenos que o Partido Popular reclame diálogo ao Goberno de España cando, dende antes de Sánchez, os propios profesionais sanitarios veñen reclamando máis diálogo á Xunta de Galicia e non os escoita. Di que as manifestacións están politizadas. Agora non. Agora as manifestacións vostede quere levar augas para o seu rego e non están politizadas. Porque o diálogo non pode exixirse só cando convén, señor Valado. O diálogo hai que practicalo sempre, cando interesa e cando non. É máis difícil cando non interesa, pero hai que intentalo, non é tan difícil. Se hoxe falamos da situación da sanidade pública, falemos de toda a realidade, falemos das listas de espera, da presión asistencial na atención primaria, das dificultades para cubrir as plazas no rural, falemos da temporalidade, falemos da necesidade de facer máis atractiva a carreira profesional dos médicos, enfermeiras e demais categorías sanitarias, porque esas tamén son responsabilidades de xestión, neste caso da Xunta. E gobernar significa asumir responsabilidades, neste caso, por parte da Xunta. O Partido Popular agora pretende converter este debate nunha confrontación institucional entre administracións, e nós non imos entrarlles nese xogo, porque aos cidadáns preocúpalles bastante pouco que engaña un titular político, que lles preocupa conseguir unha cita cando a necesitan, o que lles preocupa é ter pediatra, o que lles preocupa é saber que haberá un médico cando entren no seu centro de saúde. Ese é o verdadeiro debate e o que quere a cidadanía. E, precisamente, por respeto aos profesionais sanitarios, debemos recoñecer que necesitan mellores condicións laborais, pero tamén necesitan organización, planificación, estabilidade e recursos. E iso require da implicación da Xunta de Galicia. Imprescindible a comunidade autónoma. Esta moción queda incompleta, tal e como a plantexan, porque sinala responsabilidades nunha única dirección e evita analizar todo aquilo que depende do goberno galego, como suelen facer habitualmente. E, dende logo, esa visión parcial non contribúe a resolver os problemas. Nós cremos nunha sanidade pública forte, defendémola, cremos nun sistema sanitario que recoñeza o enorme traballo dos seus profesionais, nun modelo baseado na cooperación institucional e non na confrontación permanente, porque cando falamos de sanidade non deberíamos preguntarnos de quen é a culpa, deberíamos preguntarnos quen está disposto a asumir a súa responsabilidade para mellorar o sistema. E esa responsabilidade responde a todas as administracións, pero a Xunta de Galicia tamén. Como non, señor Valado? Tamén a Xunta de Galicia, que leva anos gobernando a sanidade galega. Por iso, o noso grupo considera que este debate debería servir en todo caso para buscar solucións e non para construir un novo escenario de confrontación política. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señor Valado, nos esta moción temos que considerala unha maniobra partidaria, unha táctica de desgaste ao Goberno do Estado, pero que non achega ningunha solución real aos Sergas. Ustedes tratan de utilizar ao conflito con o Estatuto Marco non a cortina de fume para tapar as súas vergoñas. Esta moción vese que non trata de propoñer propostas, porque aquí o que piden é unha táboa rasa, eliminar todo o traballo feito, pero sin propoñer ningún contido alternativo.
Nós si coincidimos con a súa moción en que o texto do Ministerio é descafinado e insuficiente, faltan, entre outras cousas, que a clasificación profesional teña actualización salarial e non o pon este texto, que a xubilación anticipada non só este no papel, sino que se garanta e que as xornadas laborais teñan a garantía de cumprir as 35 horas semanais, entre outras cousas. Agora ben, nesta moción nada fala deso, só tratan de, como decía, de tirar unha cortina de fume para tapar as vergoñas da xestión da sanidade pública do Partido Popular. Porque, mire, tampouco pode tratar de parvos nin aos cidadáns de Lugo e de Galiza, nin os profesionais sanitarios, dicindo que todas as súas condicións dependen do Estatuto Marco, porque quen ten as competencias e quen pode mellorar a situación de personal sanitario é a Xunta de Galiza. Quen debe proporcionar emprego máis estable é a Xunta de Galiza. Quen pode poñer mellores condicións é a Xunta de Galiza. Vostedes queren mirar para o Estado para parecer que vostedes pasaban por ali e que o desastre que teñen nos Sergas non é culpa da Xunta de Galiza. Claro, eso poden ir por calquer centro de saúde, poden ir falar cas familias de Sarria e explicarlles porque os nenos e nenas da comarca de Sarria non teñen dereito a unha atención pediátrica de calidade, por poñer un exemplo cercano, ou porque se pechan en vacacións moitos servicios de urxencias, ou porque tardan as citas dos especialistas moitos meses cando non anos, poden ir, pero en todo isto vostedes non falan nada. Tratan de facernos comulgar como que o problema da sanidade pública galega é o Estatuto Marco. E iso saben vostedes que é unha falsedade. É unha falsedade moi clara. Por lo tanto, en algún momento vostedes falan de emociones partidarias e sin análisis. Bueno, as nosas non o eran, pero isto é claramente a estrategia do calamar. Lanzamos un pouco de tinta e tapamos as vergoñas do sistema sanitario galego. Porque a realidade é que vostedes nunca lles preocupou a situación dos profesionais sanitarios. Claro, porque as enfermeiras teñen que firmar casi un contrato cada mes cando non firman 3 contratos no mes. Eso é pola xestión do Partido Popular e non depende do Estatuto Marco. Por lo tanto, nós non podíamos apoiar unha iniciativa que só colle unha pequena parte e o BNG ten criticado o texto, pero que queremos é que se millore. Vostedes só propoñen que se anule este texto. E aunque é criticable, e falei de 3 aspectos nos que nos consideramos que era moi millorable, tamén dá algúns pasos hacia adiante. Por lo tanto, non a lei así o que hai que facer é millorala, pero propoñer que isto se borre para decir que a culpa de que non haxa médicos nos centros de saúde galegos é de Pedro Sánchez, pois aí non nos vai ter de cómplices. Señor Balado. Sí, gracias, presidenta. Bueno, é habitual e é esperado cada vez que a vostedes lles desvirtúan o debate da sanidade en clave autonómica, pois póñense moi nerviosos, moléstalles moito, pero non se ofendan, que nós non vimos aquí a pedir que lles quiten os seus copiosos salarios, todo o contrario. Isto non vai con nada personal, vai con algo que é real de todos. Di a señora García Porto que levan anos antes de Sánchez reivindicando unha boa sanidade, e é certo, pero con unha diferencia, que antes de Sánchez as peticións en materia sanitaria que facía o PSOE e o BNG nesta institución iban dirixidas tamén ao Goberno Central. É dicir, sun cuicue, o aforismo latino, a cada un o seu, ao Goberno o que lle corresponde e á comunidade autónoma o que lle corresponde. Pero, desde que chegou Sánchez ao poder vostedes, esqueceronse del, non lle fixeron ninguna sola petición en materia sanitaria. Claro que sí que é certo, pero hai que ter en conta iso. Se a sanidade é cousa de todos, como dixo, porque non se dirixen logo ao Goberno. Que pasa? Que non foi o propio Goberno que modificou o Estatuto Marco e o que provocou
o enfado de todos os colectivos médicos. Claro que sí, non é como di o señor Castro, isto non é ninguna maniobra, porque quen ten a competencia para modificar o Estatuto Marco non é a comunidade autónoma. Ningunha comunidade autónoma ten competencias nesta materia. É o propio Goberno do Estado, que pasa que chama a atención que vostedes non queiran apoiar esta moción, sobre todo porque son todos os sindicatos médicos das 17 autonomías de España os que están pedindo esta modificación. Non é o Partido Popular solamente. Nós acollemos hoxe unha petición que fan os colectivos médicos, pero os colectivos médicos de Galicia, de Asturias, de Castela e León, do País Vasco, de Cataluña, etc. etc. É dicir, vostedes saben perfectamente que levan tempo criticando a falta de médicos en atención primaria. E está demostrado, como din eles, que o novo Estatuto Marco agrava os problemas da falta de médicos en atención primaria. Pero, claro, agora vemos que ahora non lles interesa a mellora da atención primaria, aínda que se vexa prexudicada pola nova redacción ou modificación do Estatuto Marco, a vostedes dalles exactamente igual, porque no fondo a vostedes nin lles importa a falta de médicos, nin lles importa que esteña mal a atención primaria. A vostedes o único que lles preocupa é dinero e tema, é o único que lles preocupa. É dicir, ter un motivo para poder protestar e botarlle a culpa a alguén e seguir nos seus postos, que me parece ben, eu estou de acordo con todo o que pensen vostedes. No fondo, nin lles interesa que se solucionen os problemas da falta de médicos e, ao final, o único que lles interesa é que haxa problemas. Pero isto non é nada novo, vostedes xa o fixeron máis veces. Cando no ano 21 e 22, por exemplo, Galicia quería avanzar con medidas propias, como fixeron outras comunidades autónomas, e aprobar normas, por exemplo, para contratar médicos por concurso de méritos sin oposición, vostedes votaron en contra no Parlamento galego. Por tanto, non hai que sorprenderse. Sí, xa remato, presidente. Non hai que sorprenderse porque vostedes elixan a dereita ou a esquerda según lles interesa. Nada máis. Señora García Porto, toma a palabra. A mí faime gracia escoitar o señor Balado, porque, claro, agora é o gran amigo e defensor dos sindicatos profesionais da sanidade. Aquí en Galicia nin nos escoitan, nin os reciben, nin se reúnen con eles, e agora veñen a defendelos. Non porque lles preocupe o profesional sanitario. A vostedes o que lles preocupa é ter unha punta de lanza para ir contra Sánchez unha vez máis, porque lles ven a moción dada de Madrid. Que lles vai a preocupar a vostedes o Estatuto Marco? A vostedes non lles preocupaban nin as plazas MIR. Mira, ata fai un par de meses o gran problema da sanidade galega eran as plazas MIR de Sánchez, non as que quedan sin cubrir en Galicia, non, as que saque Sánchez en España. E ora resulta que o gran problema da sanidade galega é un Estatuto Marco. E vostede ven aquí a erixirse en defensor dos sindicatos cando en Galicia non nos escoitan e di que nós estamos nerviosos. Eu, nervioso, vexo a vostede, porque sabendo como sabemos, usted e máis eu, que ese estatuto está en negociación, que motivo hai de preocupación? Deixemos que falen, que dialoguen, que acorden. Que presa ten vostede? Se vai a seguir atacando o goberno de Sánchez co que lle manden de Madrid, señor Balado. Vai a sobrar, home. Mire, eu faríalles unha pregunta. O diálogo que vostedes piden agora en Madrid, contésteme sinceramente, practicárono alguna vez en Galicia? Nunca, señor Balado, nunca. Acusaron de politizar as manifestacións e agora as manifestacións son lexítimas e cidadás. Señor Balado, o seu é unha contradición continua só en aras de defender o seu partido político. Nin siquiera as políticas que practica o seu partido político, única e exclusivamente. Mira, a cidadanía non pregunta de quen depende a lei cando non atopa un pediatra. A cidadanía non distingue entre administracións cando ten dificultades para acceder ao seu centro de saúde. O que espera é que as administracións colaboren. E vostedes non colaboran únicamente por intereses políticos e partidistas, señor Balado, por intereses partidistas. Pero, bueno, eu o que teño claro é que agora mesmo hai un proceso de negociación en marcha e que o que non imos aceptar é que se utilice esta negociación como unha excusa para ocultar os problemas reais da xestión da sanidade pública galega que sí dependen da Xunta de Galicia e non hai mellor defensa da sanidade pública que buscar permanentemente un responsable fora, dende o seu punto de vista. A vostedes parecelles que a sanidade galega mellora se a culpa é de Sánchez. A sanidade galega sigue igual de mal, señor Balada. E a Xunta, por certo, tamén. Esa é a diferencia que hai entre vostedes e nós, entre a súa intervención e a nosa. E, ademais, vostede sábeo, porque levamos tempo debatindo neste pleno, que nós, cando temos que requerir ao Goberno do Estado,
facémolo, non nos doen prendas. Hai múltiples exemplos neste pleno. Cando vostedes teñen que reclamar a Xunta de Galicia, nin defenden o seu Concello, nin defenden a provincia de Lugo, defenden únicamente o Partido Popular. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señor Balado, o Partido Popular non está legitimado para demandar diálogo. Cantas medidas toman nos Sergas sin escoitar os sindicatos e sin dotar con recursos a sanidade pública galega? Cantas? Pero só había que ver o que decían dos manifestantes e das manifestantes. E mire, se tan importante o Estatuto Marco, que é, e xa lle digo que o BNG ten propostas para mellorar este texto, que non é un texto que nos convenza, eu fago unha pregunta moi simple. O Estatuto Marco, vostede sabe, que como ben día a súa palabra, vai falar de mínimos. Vai a Xunta mellorar a situación que salga cando este aprobado definitivamente o Estatuto Marco do persoal sanitario, porque pode propoñer mellores condicións que as que propoña o Estatuto Marco a Xunta de Galiza. Claro, porque aquí o primeiro problema eran os MIR. Claro, cando lles dicen, sí, pero que se van para outras comunidades autónomas porque teñen mellores condiciones que en Galiza. Ahora xa é o Estatuto Marco. E ao final resulta que vostedes están aí na Xunta de Galiza para qué? Porque a realidade, e isto é algo que sabe calquera, aunque sepa moi pouco de como se organiza o Estado español, que as competencias en sanidade son das comunidades autónomas e as competencias do Estado son mínimas. Polo tanto, que non haxa médicos nos centros de saúde é responsabilidade da Xunta de Galiza e vostedes non o queren aceptar. Non o queren aceptar. E xa sei que fan moitas propostas, algunhas delas é que os médicos de atención primaria pois que non necesiten a capacitación na especialidade de atención primaria. E, oiga, vale, pois non a situación de emerxencia onde non hai que sea temporal, pero que a proposta sexa que os nenos os atendan médicos ou médicas que non son pediatras ou que aos adultos nos atenda que non é un médico de familia ou unha médica de familia, home, pois a sanidade pública galega deberá ser outra cousa. E xa sei que a vostedes lles vale calquer cousa, levan moitos anos precarizando e sin dar solucións. E xa lle decía, non é culpa do Estatuto Marco que as enfermeiras non teñan contratos fixos, que teñan que andar... Saliu moitas veces na prensa, rapazas novas con unha carpeta de máis de 1000 contratos con 10 anos de traballo. Pero vostede cree que eso, unha profesional que estudia, que teñen turnos difíciles e que é un traballo moi difícil, teña que vivir durante a mellor parte da súa vida con traballos en precario? Pois esa é a sanidade que propón o Partido Popular. E con a proposta que fan aquí, que o único que din é que se borre todo o traballo feito e non propoñen nada máis, pois non van solucionar a sanidade dos lucenses e das lucenses. Señor Balado, turno de peche. Sí, gracias. Bueno, contrariamente ao que vostede manifesta, señor Castro, o Estatuto Marco sí empeora as condicións dos facultativos de todo o personal sanitario, é dicir, limita as gardas a un tempo máximo de 17 horas, frente ao que eles piden que se limitaran a 24 horas como estaban antes. Se o colectivo médico o pide, pois evidentemente será porque con este límite novo empeoran as súas condicións. Recolle un marco xeral para todo o personal sanitario, cando os facultativos queren ter un marco particular, como é lóxico, como tiñan no actual ou no anterior Estatuto Marco ou na anterior modificación, invita a que non haxa médicos e, evidentemente, claro, se queda a norma actualmente modificada, pois, evidentemente, que está claro que vai empeorar a atención primaria. Por iso nós o pedimos, pero, contrariamente ao que vostedes manifestan, en Galicia as negociacións colectivas que houve en materia de sanidade non se fixeron de costas ao colectivo médico. Poido quedar excluído algún sindicato, sí, pero non sucedeu como sucedeu na negociación do Estatuto Marco na que non estuveron presentes os sindicatos médicos. Nada máis e moitas gracias. Procedemos á votación do punto sexto. $12 votos a favor e 12 votos en contra. Repetimos.
12 votos a favor e 12 en contra. Fago uso do voto de calidade en contra, co cal queda rexeitada esta moción. Pasamos ao punto número 7, é a moción do Grupo Provincial Popular para instar o equipo de goberno a resolver o convenio entre a Deputación de Lugo e o Concello de Monforte de Lemos para garantir que eses fondos públicos non se destinen á construción da nova ponte no Malecón. Señor secretario. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores e señoras deputados e diputadas, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserio e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomé Roca, acorda informar favorablemente a moción presentada e levála a pleno para a súa aprobación se procede. Señora Meijide. Gracias. Vaya por diante, antes de comezar a intervención, que evidentemente non temos ningún tipo de problema en que dende a Diputación se colabore cos veciños e veciñas de Monforte, ni moito menos. O que non nos parece de recibo é que en unha situación extraordinaria de tal gravidade como a que se está vivindo nese concello, a 10 meses de que se resolva de algún xeito a situación política de quen ostenta esa alcaldía, se hipotequen dúas administracións nun proxecto que ademais ten un fortísimo rexeitamento social, non só social, sino tamén político, en Monforte. Por tanto, eu creo que isto afecta directamente á credibilidade desta institución e especialmente de membros desta institución, falo concretamente dos deputados do BNG, en caso de que se siga pagando ou apostando pola tramitación ou impulso deste convenio. Un convenio que se asinou o día 3 de xuño, ou que se aprobou o 3 de xullo en Xunta de Goberno, un convenio de colaboración por valor de 1,8 millóns de euros, repartido en 3 anualidades, 600.000, que nun primeiro momento tentaron camuflar ou tentaron, de alguma maneira, xogar na ambigüedade, na documentación, para que non se supera moi ben a que se destinaba, pero a realidade é que é para a obra da Ponte do Malecón, a realidade é que para destruir un entorno realmente bonito da zona da cidade de Monforte e para non solucionar problemas de mobilidade, como si quere decir o seu alcalde. Falamos dunha cantidade que coincide ao céntimo co proxecto orixinal desa ponte, un proxecto que conta, como decíamos, co rexeitamento frontal de boa parte das sociedades de Monforte e que, ademais, temos que dicir alto e claro que dentro do Partido Popular tampouco nos gusta. Tampouco nos gusta e menos nos gusta a imposición deste proxecto fronte a ese rexeitamento, porque vemos que hai simplemente un capricho urbanístico por parte dun equipo de goberno en Monforte que non representa a día de hoxe o sentir social neste punto. Ademais, un contexto político no que nace preocupante e cun alcalde cercado por un escándalo xudicial, cun alcalde socialista cercado por un escándalo xudicial, cun expresidente da Diputación polo medio, cun pacto de investidura entre PSOE, BNG e o propio señor Tomé, evidentemente no que algunha das condicións parece ser que debía ser este convenio e moitas outras prebendas, e evidentemente neste escenario, con unha persona investigada que ten a 5 mulleres a piques de declarar contra el no xulgado, o cal a Fiscalía cada vez que di que xa está prácticamente a piques de ser todo votado por terra, a Fiscalía volve a votarlle outro xarro de auga fría, pois evidentemente non nos gustan estes pactos ocultos. Non nos gustan, evidentemente, esta opacidade e moito menos nos gusta, evidentemente, que non se atenda ou entenda o sentir social de Monforte. Por iso, dende o Partido Popular, pedimoslle coherencia a este equipo de goberno, pero, sobre todo, coherencia ao BNG. O BNG que foi a Monforte a sacarse unha fotografía, o señor vicepresidente desta institución, a decir que o BNG quere que a Diputación cancele o convenio de Puente de Monforte. Pois ten oportunidade, señor Castro. Señor Frente, ten a oportunidade de cancelalo aquí e agora. Non decimos que esos cartos non vayan a parar os veciños de Monforte. Vaya o primeiro por diante eso, non hai ningún tipo de problema. O que decimos é que neste convenio non. Por iso hai que paralizar este convenio. E despois negocien un novo convenio para unhas novos investimentos. Non hai ningún tipo de problema con transparencia, con lealdade
e, sobre todo, a proxectos que sexan realmente necesarias para este municipio. Hai moitas necesidades en Monforte, dende o saneamento, o abastecemento, hai moitísimas necesidades nas que pode colaborar a Diputación, pero non nun proxecto que ten este rexeitamento social. Isto único que é, a día de hoxe, un paripé político para facer unha manobra de distracción, unha manobra de distracción para que o alcalde socialista poida ter, por así dicir, un globo sonda o que desviar a atención mentres a xente non mira a situación real e persoal que ten a día de hoxe. Por tanto, eu o BNG prégolle que coherencia e que vote a favor desta iniciativa. Porque non votar a favor desta iniciativa, señor Efrén, é votar en contra dos seus compañeiros do BNG en Monforte, votar en contra do sentir social de Monforte, é votar en contra de algo moito peor, da coherencia, da moralidade, e votar en contra da palabra. Porque, claro, non cumplir coa palabra dada neste titular aos veciños de Monforte, pois vai a ser moi difícil de explicar no seu currículum outra vez máis. Serán cómplices unha vez máis dunha manobra política de Tomé, serán cómplices unha vez máis desta manobra de distracción e serán cómplices deste goberno. Señor Arias, turno de palabra. Sí, bons días. Bueno, moitas gracias polas gafas, señora presidenta, porque a verdad é que eu estou eclipsado co señor Ameijide, coas súas mentiras. Dividiría esta moción do Partido Popular en dúas fases. Primeiro, no párrafo cuarto que fala da moción do señor Tomé outra vez, e podo dicir que, bueno, como xa se aclarou, o señor Tomé non solicitou a esta Diputación o pago da súa defensa xurídica. Sabe que non é certo e sabe tamén que a póliza que se pode acudir só en caso de ser absolto ou se arquiven as denuncias está a disposición de todos os diputados desta casa. Minte hai un mes e siga a mentir agora, pero é do que vive vostede, das mentiras. Supoño que para quen chega ao goberno sobre mortos, unha mentira é un tema menor. Inventamos un anónimo, retorcemos o tema da póliza, e o máis noxento é que ca ideoloxía podemos discrepar, pero a súa falta de moralidade é auténtica. Ven vostede aquí cunha moción que é algo inédito. É dicir, o Grupo Popular representa en Monforte, parece ser, a vontade popular de Monforte. E ven pedir á Diputación que rechacemos un convenio. Ven vostede suplantar os veciños de Monforte. Isto é inaudito, nunca isto se viu. Isto é falta de vergoña, porque se agora no plan Diputación, supoño, como di vostede aí, de concelleiros que non están de acordo, a calquera alcalde dos que están aí, nos presentan no plan Diputación aquí algunhas cousas, rechazámola porque os nosos concelleiros de outros partidos non estén de acordo con elas. Vostede está a suplantar a unha administración que ten unha corporación que decide. O convenio goza dos permisos oportunos, dos informes sectoriales. Que ten vostede que discutir aquí? Isto é inédito, nunca se viu. Buscar o rechazo da Diputación a retorcer un convenio, a dar para atrás. É que, eu non sei, vostedes se son alcaldes, diputados provinciais, e dan entendido o que aquí propoñen. Isto é algo inédito. Se o rechazan outras administracións, porque non teñen permisos sectoriales, cada administración decide o que decide. Pero ven vostede aquí a retorcer co caso Tomé. Mire, os veciños de Monforte, a segunda cidade da provincia de Lugo, nos estamos cos veciños e respetamos o que unha corporación decide. E ven vostede a falar de 1,8 millóns de euros. Pois, en proporción, casi é xusto. 600.000 euros, 3 anualidades. Os veciños representan aquí o plan Diputación faise con criterios obxectivos de poboación, con criterios de xustiza. É o correcto. Pero nós non nos debemos aos veciños de Monforte. Non debemos respetar unha corporación municipal decide onde gastar o diñeiro. Pódense equivocar, pois equivocarán os monfortinos e a corporación. Pero resulta que son os 4 concelleiros do Partido Popular os que representan a vontade dos veciños de Monforte. Eso será discutible. Que é o que veñen a facer vostede aquí? O ridículo. Interésalles darlle chance a un caso que non é un caso político, non é un caso de diñeiro. Respeten vostedes a autonomía local. Non se respetan nesta Diputación os convenios que traen vostedes como alcaldes aquí.
É que está rozando vostede o ridículo permanentemente. Mire, é grave que esta semana acabo de ver que unha conselleira chega a un concello a firmar un convenio de 600.000 euros. Votamos aquí que o rechazo, concretamente en Friol. Respetámolo, estamos de acordo. Home, non estamos de acordo como se financia. Co diñeiro roubado aos concellos do canon da auga, que aleatoriamente financian vostedes obras donde lles dá a gana. Pero non por eso vamos a votar en contra. Nin non vamos a rechazar, nin na Xunta, nin en ningún lado. Parecenos moi ben. Pero outra maneira é como se fai. Acordo Cafegán, xa sei como vai a decir. Pero mire, o mismo lles digo. Recaudan cos veciños de todo o redor para facer aleatoriamente investimentos donde lles dá a gana, roubando reiteradamente co canon da auga da Xunta para financiar outro tipo de obras. Pero é que isto de Monforte é de traca. É que non teñen vergoña. Non teñen vergoña. Isto nunca sucedeu aquí na Diputación. Jamás sucedeu. Ni se viu. Representan vostedes a vontade popular de Monforte. Pero vamos a ver. Pero isto que é? Non lles dá vergonza votar en contra dos veciños de Monforte. A unha obra lles pode gustar máis ou menos, pero é unha decisión dunha corporación municipal que hai que respetar. Señor Castro, ten a palabra. Grazas, señora presidenta. Ben, a postura do Bloque Nacionalista Galego en canto á obra da construción do ponte no Malecón de Monforte foi clara desde un principio. Os compañeiros meus de Monforte estiveron sempre en contra da construción dese ponte e nós, evidentemente, temos a mesma opinión que o BNG de Monforte e estamos en contra da construción dese ponte. É algo, bueno, aquí decía antes noutra opción, vimos a facer política e, evidentemente, pode haber outros grupos políticos que teñan outra opinión, pero o BNG está en contra da construción dese ponte e iso é unha obviedade e unha realidade que manifestamos en todos os sitios que temos representación. De feito, nós o que lle poñemos ao Partido Popular é unha emenda que é moi parecida ao que propoñen vostedes, o único que, para garantizar que nós non nos opoñemos a que se invirta en Monforte, propoñemos que en vez de que se derrogue o convenio, pois que se fagan a adenda e que se cambie o xeito das inversiones para que quede claro que o BNG non está en contra de que vaya financiación da Diputación para as veciñas e as veciñas de Monforte. Pero é innegable que non é unha actuación calquera. Hai unha plataforma veciñal que leva moitos anos traballando en contra dese proxecto e para nós é innegable que non é unha actuación calquera e que non todas as actuaciones dos concellos teñen esa oposición social. Como hai outros proxectos, como nos opoñemos a proxectos que propón a Xunta e que hai contestación social. En todo caso, nós creemos que a nosa emenda millora a proposta do Partido Popular no sentido de que garantiza que nin nós, nin o Partido Popular expresou que tampouco, queremos denegarlle o financiamento aos veciños e veciñas de Monforte. Por lo tanto, a nosa posición é máis que clara. Estamos en contra de que se construya esa ponte en Monforte, no Pleno de Monforte, no Parlamento Galego e no Pleno da Diputación de Lugo. Señor Tomé. Pues moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. E a verdade é que a moción do señor Ameijide é surrealista, por calificala moi suave, porque creo que é a primeira vez que eu recordo, polo menos, que alguén quere impoñer a un concello cales son as súas prioridades. Nin máis nin menos. Queren impoñer cales son as súas prioridades. O que, evidentemente, primeiro é antidemocrático. Eso primeiro. E segundo, que é ilegal. É ilegal porque atenta contra a autonomía municipal. Atenta frontalmente contra a autonomía municipal que está recollida no ordenamento xurídico español. Vostedes están moi preocupados polos posibles resultados do PP en Monforte. Como o manifestou a señora Candia nunha reunión comarcal fai poucos días, aquí hai algunha persona que estuvo nesa reunión, e creo que non lle salían moi ben os números, entón por iso están preocupados. Eu creo que teñen motivos para estar preocupados.
Por eso tratan de desgastar o alcalde e o equipo de goberno que ten en Monforte para ver se consiguen uns botiños máis. Pero eu creo que isto se está volvendo en contra, porque os monfortinos non lles compran as súas mentiras. E iso ten consecuencias, vai ter consecuencias, señora Mejide, vai ter consecuencias negativas para vostedes en Monforte e na Diputación, xa lle digo, nos dous sitios, en Monforte e na Diputación. Xa sei que non me mira, fai que non me escoita, pero iroi. Por certo, cada vez que vostede vai por Monforte, que últimamente vai alguna vez, antes nunca iba, a mí dame votos. Así de claro. Porque, entre outras cosas, é que ali non conoce nadie a vostede. Nadie. Que é ese rapaz que veo aí do PP? Ese é o que preguntan as persoas. Por tanto, usted siga indo, que a mí non me preocupa máis mínimo, e se encima vai contar mentiras o malecón, por moito mellor. Usted non conseguía ningún malecón. Pero, bueno, vostede me daba outros por unha cuestión, porque vostede, no fondo, a xente o que quere é que invirtan no seu pueblo. E vostede vai ali disimulando, pero que non quere que se invirta. Porque, claro, se o alcalde é capaz de facer cousas que gustan aos ciudadanos, usted ten menos votos. Esa é a realidade. Non veña aquí manipulando. Mire, Monforte ten tres cousas moi importantes que vostede non ten. Ten un goberno serio, ten un goberno riguroso e ten un goberno que cumple. Que cumple. E sábenos ben os monfortinos. E o próximo día 23 de maio van votar o que van votar. Porque queren seguir progresando. Mire, este proxecto está a punto de ter todos os permisos necesarios, entre eles o de Patrimonio da Xunta de Galicia. 2 veces o de Patrimonio da Xunta de Galicia. Supoño que será legal. Supoño que será legal. Por tanto, se é legal, debería saber que a quen lle corresponde tomar a decisión é o goberno municipal. O lexítimo goberno municipal, igual que en todos os concellos. O lexítimo goberno municipales. Vostede pretende impoñer a vontade de 4 concelleiros, que os respeto moito e a quen lles votou tamén, pero son 4, que son minoría frente a 10 concelleiros que son maioría absoluta e que votaron 2 veces os ciudadanos neste proxecto e que votaron entre o 55 e o 56% dos votos. Fala de contestación social. Pero, hombre, contestación social podemos chamar a todo, pero, mire, non di que a concentración que convocaron vostedes entre varias organizacións con mentiras, porque foron con mentiras, asistiron 351 persoas convocadas por 4 ou 5 organizacións, das cuales máis da mitad eran de fora, incluso veñeron en bus, de fora de Monforte. Por tanto, se ustedes xuntaron 150 entre 4 organizacións, non lle chegan nin para un cuarto de concejal. Nin para un cuarto de concejal. Cando sí que houve contestación social, señora Meijide, foi diante do Concello de Lugo, non fai moito tempo, cando vostedes cometeron un atropello democrático, valéndose de unha tránsfuga. E vostedes tiñan o estatuto, algo contra os tránsfugas. Habían firmado o pacto antitransfugismo, pero iso era papel mollado. A ustedes valelles todo. Eu penso que os lucenses tamén van dar boa conta disso. Remato aquí, señora presidenta, porque me queda un segundo turno, e quero dicirlo con toda a templanza do mundo ao señor Meijide. Ben, señora Meijide, segundo turno. Non, señor Tomé, aquí non se quere impoñer a vontade municipal sobre nada, evidentemente. Aquí, evidentemente, en Monforte, vostede, non sei se como alcalde socialista ou non socialista ou sobre o que sea no seu momento, evidentemente tome as decisións que tome o seu goberno igual, pero nesta Diputación ou nesta institución sí podemos decidir hacia onde van os fondos desta Deputación, evidentemente. Que non lle parezca mal, eso non é ilegal, eso é o normal, que podamos decidir. E que sexamos coherentes, porque o que non é coherente é ter a un vicepresidente da Diputación facendo fotos no entorno dunha obra que di que ele está en contra e despois financiándoa desde o seu goberno. Eso é incoherente, eso é inmoral, eso é absolutamente anormal nunha institución seria e rigurosa como vostede di que lle gustaría ser ou como vostede di que é. Fala do 23 de maio. O 23 de maio, primeiro que terá que aclarar se se vai a presentar e baixo que siglas, porque aquí fala de votos, pero terá que decir como. Terá que decir como, porque
non termina de aclararse se está no partido, se non está. Eu teño toda a convicción de que está no Partido Socialista, que o sustenta é o Partido Socialista, non teño ninguna dúbida, pero vostedes intentan enredar un pouco. Claro, normal, a súa situación non é a mellor para poñerse o seu lado na fotografía. Pero, bueno, evidentemente, eso non é o que importa hoxe aquí. O que importa é un proxecto que ten rexeitamento social e que, ademais, non é un proxecto beneficioso, ni moito menos para Monforte. Inédito, decía o señor Arias. Inédito, claro que é inédito, é velo vostede defender o señor Tomé. Eso sí que é inédito. Eso non se deu esa situación, vamos, en política socialista na vida. Eso sí que é inédito. Eso sí que é inédito. Evidentemente. Inédito é que vostede este amparando toda esta situación. Evidentemente, eu non sei por que o apretaron deste xeito para ter que levar esta moción, nin sei, evidentemente, por que están tan atados a un señor. Bueno, sei non, porque se non é por el non hai goberno. Miren, o importante aquí é a postura do BNG. Señor Efrén Castro, sexa coherente. Nos aquí, precisamente, na nosa moción, decimos literalmente que a resolución do convenio non ten por que supoñer a perda do diñeiro no municipio de Monforte de Lemos. Podería redefinirse e renegociar o seu obxecto de forma que sirva para cubrir necesidades reais. O que vostedes plantexan na súa emenda está nesta moción. Está literalmente nesta moción. Por tanto, absolutamente de acordo. Absolutamente de acordo. Esta moción recorre a posibilidade de que eses cartos se destinen íntegramente a proxectos beneficiosos para Monforte. E nós apoiaríamoslo sin problema ningún. Pero que vostede xa apoiou este proxecto. Porque aquí está financiado con 1.800.000 euros deste convenio, pero hai outro medio millón de euros que vostede sí aprobou. E sí, ademais, aprobou non sabendo que iba para a Ponte de Ferro. Mire, aquí está, 487.000 euros, asinados por vostedes, votado a favor por vostede, sabendo que iba para a Ponte de Ferro, precisamente no Malecón. Por tanto, sí que lle deu o seu voto a favor xa no seu momento. 1.800.000 por un lado, medio millón polo outro. Agora, hoxe, díganos alto claro, vai a cumprir a palabra dada aos seus compañeros de Monforte e os veciños de Monforte ou non vai a respetar a honorabilidade do cargo que ocupa? Señor Arias, ten a palabra. Sí. Eu entendo que vostede traballa moi pouco. Mire, reclama unha documentación que se lle dá e ten a sensación de que sucede algo máxico aquí nesta Diputación. Mire, eu non estou aquí, estou representando a Diputación de Lugo. Mire, o señor Tomé deféndese el solo. Vostede pode propoñer a onde van os fondos da Diputación, pero non pode decidir. Mire, usted non respeta a administración local, nin respeta os veciños de Monforte, que están, a súa vez, a ver se o entende, representados por concelleiras e concelleiros de distintos grupos políticos, que é un debate no Concello e é unha toma de decisión e unha solicitude dun convenio, que se goza dos permisos sectoriais oportunos de patrimonio, da Confederación de quen sexa, pois hai que respetalo, e se non terán que cambiálo, como se fai moitas veces nun plan de Diputación, que un Concello propón unhas obras, logo non se poden por cualquier cousa e se poden cambiar. Se é o caso, pode o cambiar. E deixe de machacar tanto porque lle sonan moitos cartos. É unha forma de facer política rastrera. O Concello de Monforte é a segunda cidade de Lugo e nós tamén nos debemos aos veciños de Monforte. Non intenta confundir a xente. É vostede, de verdad, mentiroso e non é boa xente da maneira que está actuando en contra dos veciños de Monforte. Vostede, a verdad, é que hai que ter cara. Hai que ter cara. Isto é inédito, claro que é inédito. Eu levo moitos anos xa na Diputación. Eu nunca vin aquí a nadie pedindo que se anulen convenios nos concellos. Os concellos son soberanos. Non suplante vostede a administración local. Pero parece mentira que alcaldes do Partido Popular estén apoiando isto. Nos concelleiros do Partido Popular hai concellos, ao mellor, concelleiros socialistas do BNG que poden estar ou non de acordo cas obras que vostedes como alcaldes propoñen. E nos temos que tirar para diante, porque iso é suplantar a administración local. Eu non sei se me gusta o ponto ou non me gusta. Pero respeten vostedes a autonomía do Concello de Monforte, como nós respetamos as dos seus concellos. Concelleiros do Partido Socialista en moitos concellos que son ustedes con maioría non lles gustan certas obras do plan único, a mellor. Pero non por eso a presidenta nin nós traemos mocións para tumbar eses proxectos do plan único ou plan Diputación chamado agora. Isto é algo inédito. Tíense que querer a vostedes como alcaldes a cara de vergoña. Pero que debate é este? Que absurdo é este? Suplantar a administración local.
Claro, como fai na Xunta, que danlles os cartos aos amigos e dicenlles como ten que gastalos. Sea nunha ponte, que necesita máis, sea nunha traída de augas ou sea no que sea. Pero isto é un cachondeo. Isto é un cachondeo, váias de vacacións. Vayan, collan as gafas que están eclisados e poñenas. Señor Arias. Porque eclisan a calquera. Finaliza o turno. Que vergoña. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, eu que lamento que o debate desta moción, pois pouco se está falando da obra e de por que se opón uns ou outros, ou sea, digo, é evidente que cada organización política pode ter unha opinión sobre unha proposta dunha obra, pero en todo caso, nós o que queremos centrar o debate en que o BNG, como fixen eu público, pero os meus compañeiros desde hai moito tempo antes, están en contra desta obra, por motivos que xa se expuxeron moitas veces, non vou entrar ao detalle, pero é evidente que é unha obra que a criterio do BNG perxudica Monforte e perxudica unha zona que é o malecón de Monforte, que para os monfortinos e monfortinas é importante. Evidentemente, non todos estarán en contra, pero os que representa o BNG teñen unha postura pública que é en contra desa obra. Por lo tanto, a postura do BNG é clara e meridiana, xa o dixen. No Concello de Monforte, no Parlamento Galego e na Diputación de Lugo. Nós estamos en contra de que se faga esta obra e non hai máis volta que darlle á postura do BNG. Tampouco hai que sacalo, fixeronse algunhas declaracións grandilocuentes, pois somos un goberno bipartito onde somos dúas organizacións políticas distintas. E poñémonos de acordo por o ben da provincia. E en casi todo o que afectou o goberno desta Diputación estuvamos de acordo. E neste punto, estamos claramente en desacordo. Eso é unha normalidade democrática, pero o BNG ten que defender a súa postura política e é claramente en contra da construción dese ponte. Señor Tomé. Gracias, señora presidenta. Como estaba dicindo, o atropello democrático foi o que fixo o señor Ameijide no Concello de Lugo fai pouquinho tempo valéndose dunha tránsfuga, que, por certo, o señor Ameijide, a súa xefa, deulle unha tremenda bofetada, eu diría que monumental, poñendo na presidencia do Concello a señora tránsfuga ao seu lado e a vostede deixou no baixo no patio. Eso sí que ten a súa relevancia. A realidade é que o alcalde e o equipo de goberno de Monforte cumpren e, por iso, a inmensa maioría dos case 20.000 veciños e veciñas de Monforte dannos o seu apoio porque defendemos e executamos o que comprometemos. E debería aprender algo desto e empezar a invertir algo deses 6 millóns que vostedes prometeron, usted e a súa jefa, fai 3 anos para a Ronda Leste, que iban a facer de inmediato e ainda non gastaron o primeiro euro. Váyase aplicando ese conto, señora Meijide. E mire, eu diría que se sexa respetuoso e deixe de engañar, de mentir e de manipular os veciños de Monforte. Que sexa respetuoso. Se segue por ese camiño, serán os veciños os que lle dean o maior castigo a través do voto. Non lle quepa ninguna dúda, porque non hai maior desprecio que non dar aprecio. E os ciudadanos sábeno ben, sábeno ben. E vostede empeñase en ser o símbolo da arrogancia e da ignorancia. Vaya por Dios, que vamos a facer? E os monfortinos poden estar ben tranquilos, porque a ponte do Malecón será unha realidade. Se algo teño a palabra. Por tanto, eso que estén tranquilos. Por certo, ainda que tuvera que pedir un crédito, xa yo digo, por certo, vostedes acaban de pedir un crédito de 17 millóns de euros. O seu Concello de Chantada, alcalde do PP, 4 millóns de euros para obras grandes. Non sabemos para qué, para obras grandes. Oiga, iso non é hipotecar o futuro dos próximos presupuestos dos próximos alcaldes ou gobernos municipais? Eu non, porque non pedí ningún crédito. Por tanto, non mintan. Vostede goberna a súa casa, que a nosa xa gobernamos nós. E a alcaldía vai seguir sendo a mesma, porque así o queren os veciños e as veciñas de Monforte. Non lle quepa ninguna dúda. Non lle quepa ninguna dúda. E xa pedirá perdón por as cousas que ainda dicindo, porque minte e non di a verdad, nin di as cousas como son. Pero, bueno, non lle interesa publicarla, lógicamente, a ver se desgasta algo. E, mira, a asociación de que me falaba antes, que se posicionan contra, home, non é ninguna novedade, sabemos quenes son, de onde veñen, opuxéronse ao pabillón de deportes, opuxéronse á piscina municipal, opuxéronse á fonte, opuxéronse aos asfaltos, a súa portavoz, veu queixándose que tiñamos o barrio do Casar abandonado e cando facemos o proxecto para asfaltar o barrio do Casar, dice que asfaltamos demasiado. Hombre,
En fin, hasta aí podíamos chegar. E mire, non se preocupe usted, mire, eu vou presentar as eleccións municipales. Non sei con que siglas, pero non lle vou preguntar a vostede, aseguro, e usted está tranquilo que non lle vou a preguntar. E vostedes queren que este alcalde non se presente porque a única maneira de teñen que mellorar Señor Tomé, vaya finalizando. finalizando. Gracias, señora presidenta, remato. E mire, o Malecón non se perxudica en nada, porque nin se cortan árboles, nin se quita césped, manténse a mesma altura da ponte que hai ahora mesmo, ponse a Ponte Bella pionil, é dicir que mellórase e non se perjudica en nada. Gracias. Ben, señora Meijide, turno de peche. Arias, evidentemente non escoita, porque o que dixemos dende minuto cero é que non ten por que perder os fondos o Concello de Monforte, por tanto, trae o debate preparado, a súa idea preconcebida e di o que lle apetece, pero non escoita o debate para nada. Evidentemente, sin escoitar é difícil debatir. Señor Castro, no 2024 apoyaron ese convenio por 487.000 euros 56, non vamos a ir para atrás, non é necesario. É dicir, hoxe teñen a oportunidade de demostrar se a palabra dada aos veciños de Monforte vale de algo, se a palabra dada aos seus compañeros de Monforte vale de algo. E a oportunidade de demostrar que ese, permítame a expresión, e non o tome como ese paripeo ou esa escenografía de non acudir a esa xunta de goberno, se hoxe aquí tamén vale para algo, porque hoxe aquí vamos a votar políticamente o apoio ou non apoio a esa proposta do señor Tomé para seguir con ese proxecto do Malecón e para ter esa manobra de distracción que el necesita para desviar a atención da súa situación xurídica. Moitas gracias e, evidentemente, nós non estamos a favor dese proxecto. Ben, procedemos á votación deste punto. ...14 votos a favor, 10 en contra. Queda aprobado o punto séptimo desta parte. Pasamos á parte de control e fiscalización. Pasolle a palabra ao señor secretario. Asunto número 8, dación de conta da resolución da Presidencia de 5 de xuño de 2026 relativa ao nomeamento de representantes da Deputación Provincial de Lugo no padroado da Fundación Roz Codina. Asunto número 9, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de xuño de 2026. Asunto número 10, dación de conta dos acordos da Xunta de Goberno relativos á modificación ou sustitucións de investimentos incluídos no Plan de Deputación de Cooperación cos Concellos 2025 polo Concello de Navia de Suarna. Non hai comunicacións da Presidencia. Moi ben, pasamos á parte de rogos e preguntas. Hai dous rogos. O primeiro vai no a formular José María Fernández. Un segundiño. Gracias. A seguridade viaria debería ser unha prioridade para o Goberno provincial, pero, lamentablemente, son varios os exemplos de situacións de risco nas que se atopan as estradas de titularidade da Deputación de Lugo. En Alfoz, unha ponte da estrada provincial Lupe 0203 ten un dos seus piares no aire dende fai moito tempo, sen que a Deputación de Lugo tome medidas. Así mesmo, na ponte sobre o Río Douro, na Lupe 0207, non hai barandas dende fai meses, e aínda colocaron neste mes de xullo unha medida provisional. Na mesma vía, sobre o Río Bao, a ponte é máis estreita que a plataforma, e a maleza oculta as barreiras protectoras doutra ponte na Lupe 0206. Todas estas circunstancias supoñen un risco para os usuarios das vías provinciais en Alfoz, onde a Deputación de Lugo leva anos en realizar traballos de limpeza de cunetas, nin poda das ramas das árbores que están a diminuir o gálibo destas vías, provocando danos nos vehículos. Esta situación débese á falta de mantemento e conservación da rede viaria titularidade da Deputación de Lugo, por parte deste Goberno provincial. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno provincial que adopte as medidas necesarias para garantir a seguridade viaria nas vías provinciais do municipio de Alfoz, corrixindo os puntos de risco e con especial urxencia os danos nun dos piares da ponte da Lupe 0203 e colocando as barandas na ponte sobre o Río Ouro na Lupe 0207. Moitas gracias. O segundo rogo, paso a palabra ao señor Salgueiro. Moitas gracias, presidenta. Bueno, é a terceira vez, a ver se desta a terceira vai vencida.
A ausencia de beirarrúas ou zonas exclusivas para peóns nas marxes da estrada provincial Lugo P6602, o seu paso polo núcleo de Galdo, en Viveiro, supón un perigo para os peóns, toda vez que se ven obrigados a compartir espazo con vehículos que circulan a gran velocidade entre as vivendas. Os propios veciños e veciñas que veñen de colocar sinais caseiros nas súas vivendas para advertir a presenza de persoas na zona que se teñen dirixido ao goberno provincial para solicitar medidas de seguridade. Hai que recordar que en outubro do ano 24 houve un atropello dunha persoa maior que supuxo un ingreso hospitalario pola gravedade. É unha zona onde vive, ademais, moita xente maior, que a carretera é moi estreita, a pesar de que ten bon firme, o que invita a correr máis, por iso é necesario tomar medidas. O Grupo Provincial xa trasladou esta reivindicación o ano pasado, incluso o anterior, sin que o Goberno Provincial teña ofrecido ningunha solución ao problema denunciado polos veciños e veciñas de Galdo. Nin habilitar espacios seguros para peóns, nin reforzar a sinalización, nin instalar medidas reductoras de velocidade. Ningunha das medidas que se piden. A vista do exposto, solicitamos do Goberno Provincial que se adopte de forma inmediata as medidas que sexan necesarias para garantir a seguridade dos peóns que comparten espazo cos vehículos que circulan pola vía provincial Lugo P6602 ao seu paso polo núcleo de Galdo en Viveiro e que non teñamos que esperar a que haxa outro atropello con consecuencias máis graves que o anterior. Moitas gracias. Chámame a atención que ambos rogos fixéramos nesta casa as alcaldesas de ambos concellos estánse valorando, entón se queren, de cara a setembro, os rogos prepárolle o seu. Pasamos ás preguntas. Estámolo valorando e ímolo facer. A primeira pregunta, señora Meijide. Pois estaría ben esa colaboración institucional coa presidenta. É o lógico, ademais, que evidentemente coincida o que pedimos neste grupo provincial co que piden os concellos. Estaría mal se non coincidira, sería algo raro, sería algo... faríamos mal o noso traballo. Pero, bueno, a vostede parecelle algo erróneo. Primeira pregunta, se parece, falamos de augas mestas e da situación, evidentemente non vamos a facer un relatario do que aí aconteceu, porque sería, a verdade, non agradable de recordar, pero a realidade é que leva 20 anos pechada, que parecía que encarrilábamos o final dese túnel, parecía que había luz ao final, parecía que se iba a equipar o complexo, parecía que estaba solucionado o problema de saneamiento, parecía que se iba a haber un adxudicatario e que todo isto iba a concretarse nesa licitación, nese proceso de licitación que estaba en tramitación agora mesmo, pero, de novo, un xarro de auga fría. Nese proceso de licitación había falta de información sobre a situación real e legal dese complexo, non houbo suficiente publicidade ou transparencia para os licitadores, algo que non só dixemos nós, sino tamén diversas asociacións e colectivos, e evidentemente iso que provocou a paralización da licitación, a anulación dese proceso de licitación, ata novo aviso. E agora o que lle preguntamos a este equipo de goberno é que previsións ten o goberno provincial para a efectiva apertura do náutico de augas mestas en Quiroga con todas as garantías, porque evidentemente quedámonos tremendamente preocupados ao ver que de novo vayamos a estar outro verán máis sin ese complexo, pero sobre todo que quedou paralizada esa licitación para esa posta en funcionamento. Que pasos teñen pensado dar agora? Ben, doulle a palabra á señora García Porto para responder. Bueno, a pregunta do PP ten unha debilidade importante, porque fala dunha suposta paralización e realmente isto non é así. O que se tomou foi unha decisión absolutamente garantista e transparente. Sorpréndeme que vostede se sorprenda, porque que o faiga unha persona que non ten coñecemento sobre procedementos administrativos, pero vostede, que é un gran entendido, pois a verdade é que me sorprende. Mira, a resposta á súa pregunta é moi sinxela. As previsións deste goberno son abrir augas mestas con todas as garantías xurídicas, administrativas e técnicas, porque ese é precisamente o único obxectivo do procedimento que se está tramitando. Non me sorprende que vostede presente como unha paralización o que en realidade é unha actuación de prudencia administrativa ante preguntas,
dúbidas, un recurso administrativo e o alto interés amosado por esas instalacións. A Deputación iniciou un procedimento de concesión de manial, vostede sabe, enténdeo, mediante concorrencia pública, publicou os pregos e abriu o prazo de presentación de ofertas e durante ese prazo formuláronse consultas, alegacións por distintos interesados e ante esa situación e para evitar calquera prexuízo aos posibles licitadores, suspendeuse temporalmente o prazo. Suspendeuse temporalmente o prazo, non se paralizou. Organizouse unha visita ás instalacións, por certo, xa o saberá, pero comenzou xa ás 11 da mañá, rematou cunha amplia participación e con amplia satisfacción, según nos trasladan tamén por parte dos interesados que se achegaron. E esa é precisamente a secuencia que recolle o informe técnico incorporado ao expediente que vostede pode consultar para a súa tranquilidade e para que durma mellor. Isto non é unha paralización, como di vostede, isto é facer as cousas con rigor e transparencia, señor Ameijide, porque o que sería realmente irresponsable sería continuar con un procedimento ignorando as dúbidas que formulan os interesados. Eso sería realmente irresponsable. Eu tamén debo dicirlle que se están mesturando conceptos xurídicos dun xeito moi confuso, probablemente intencionado pola súa parte, xa temos visto isto máis veces no Pleno. Chegouse a afirmar que debía sustituirse unha concesión de manial por un concurso público, cando precisamente o concurso público é o procedimento mediante o cal se outorga esa concesión de manial. Non son figuras alternativas, non é unha cousa ou a outra, un é un instrumento para poder tramitar a outra. E tamén resulta bastante curioso que se cuestione permanentemente a legalidade dos procedimentos da Deputación por non presentarse as súas alegacións a través da sede electrónica, que é o medio ordinario previsto para iso. Con todo, a Deputación actuou con absoluta boa fe e decidiu examinalas igualmente. Dende logo, aquí non hai improvisación, non hai favoritismos e aquí hai un procedimento administrativo que se está desenvolvendo con total transparencia e garantindo a igualdade de oportunidades de todas as persoas interesadas. Somos un exemplo, señor Ameijide. Ese é precisamente o compromiso deste Goberno, abrir augas mestas. Sí, facelo ben. Tamén con seguridade xurídica, transparencia e ofrecendo as máximas garantías para que esa concesión sexa sólida e non den lugar a problemas futuros. Segunda pregunta, señor Ameijide. Se me permite, Presidenta, fago uso da repregunta moi brevemente. Solo para puntualizar unha cousa, na plataforma de contratación, 20 de xullo do 2026 ás 13:34, o que figura é a anulación dos pliegos, non a suspensión temporal, sino a anulación dos pliegos. Digo, porque xa que quere facer unha intervención ceñíndose á legalidade e á literalidade, vamos a falar da literalidade e a anulación dos pliegos, o procedimento que tivo lugar. Mire, a pregunta é moi simple. Pasaron 20 anos con isto pechado, parecía que había luz ao final do túnel, e a única pregunta que temos hoxe, aquí e agora, é cando pensan abrir augas mestas? En que prazo, en que data contan que se poida abrir ese complexo turístico? De verdade que nada nos gustaría máis que fose o antes posible. Señora. Pois a resposta é clara, señora Ameijide, xa lla dei na primeira intervención. Teremos que rematar este proceso administrativo. Vostede querelle poñer coto, plazo os informes ou prefire que non se fagan? Non sei, xa empezo a ter dúbidas con respecto ao que pretende plantexar con esta cuestión. Nos vamos a garantizar igualdade para todas as persoas e entidades que decidan concurrir. Iso é o que imos a facer e rematará en canto acabe este proceso administrativo, señora Ameijide. Non pode ser de outro xeito. Hai que cumplir coa legalidade. Agora sí, segunda pregunta, señora Ameijide. Nada, moi brevemente, Presidenta, evidentemente somos conocedores, ou somos todos os que aquí presentes conscientes da relevancia que ten o Camiño de Santiago para a nosa provincia, somos tamén conscientes do altísimo volumen de peregrinos que hai, por sorte cada vez máis, na nosa provincia, nas distintas rutas que atravesan este territorio, e somos coñecedores tamén, evidentemente, que as vías provinciais son atravesadas en moitos casos por este Camiño
por estes camiños de Santiago e tamén en moitas ocasións transcurren tamén polo mismo os citados camiños. O que preguntamos é, a vista de que o volumen de peregrinos todavía se vai incrementar máis o ano que ven, porque todos os anos vai crecendo, pero especialmente o ano que ven, que será no Xacobeo, pois evidentemente, se ten previsto o Goberno provincial adoptar algún tipo de medida para garantir a seguridade dos usuarios das vías provinciais nos puntos onde conflúen as rutas do Camiño de Santiago ao seu paso pola provincia de Lugo. Se ten algunha medida prevista en algún destes puntos, e isto ademais é unha petición ou unha demanda que trasladamos xa en reiteradas ocasións. Señora García Porto. Gracias. Comparto con vostede que a seguridade dos peregrinos é unha prioridade. Precisamente por eso convén facer unha reflexión dende o rigor institucional, señora Meijide, non dende o oportunismo partidista. O Camiño de Santiago é un ben de interese cultural e a súa planificación, ordenación e xestión corresponde á Xunta de Galicia. É esa administración a que ten atribuídas as competencias para definir as actuacións específicas vinculadas aos itinerarios xacobeos. Agora ben, eso non significa que a Diputación sexa allea ao tránsito de persoas que ocasiona o Camiño de Santiago, os Camiños de Santiago. Todo o contrario, somos sensibles a isto. Nas estradas provinciais actuamos de xeito continuo para mellorar a seguridade viaria de todos os usuarios, sexan veciños, sexan transportistas, ciclistas, gandeiros ou peregrinos. Cada actuación de conservación, cada mellora de firme, cada reforzo da sinalización, limpieza de marxes ou incremento de visibilidade repercute tamén na seguridade das persoas que percorren o camiño cando este coincide cunha vía provincial. Se a Xunta considera necesario impulsar actuacións concretas en determinados puntos de confluencia entre o Camiño de Santiago e algunha estrada provincial, atopará nesta Diputación unha administración disposta ao diálogo, a estudiar cada caso e a facilitar a súa tramitación. Pero tamén debemos ser claros. Non parece razoable que quen ten a competencia pretenda trasladar permanentemente a responsabilidade económica e executiva a outra administración que non a ten. Cada administración debe asumir as responsabilidades que lle corresponden, porque colaborar, sí, por suposto, pero coordinarse tamén, señora Meijide. Non teño coñecemento de ninguna chamada da Xunta de Galicia solicitando unha reunión, por exemplo, para abordar este asunto. Pero quen planifica unha política pública, debe de asumir o seu financiamento e a súa execución, igual que cando asumen financiamento nalgún concello. Por certo, teñen alguna estrada sin desbrozar do Camiño de Santiago e por Friol, que me comentaron hoxe que era interesante que lle trasladen á Xunta que lles desbroce. En definitiva, este Goberno vai a seguir mellorando a rede provincial e a Xunta de Galicia pode vir a reunirse a abordar eses problemas singulares que será recibida. Quere repreguntar? Non? Bueno, pois nada máis. Finalizamos este pleno ordinario. Recordarlles que ata setembro non volvemos a ter sesión e que disfruten do que queda de verán. Moitas gracias.